Bueno, pido vos axilidade. Digo, porque agora 12:30 teño que abandonar porque teño unha cita programada, vale? Non tratei de cambiala, foi moi imposible. Entón, punto primeiro, aprobación da acta da sesión anterior. Abstención. Abstención, como sempre. Falta a de Xaneiro. E, por favor, cambia do sistema, porque é infumable. A favor. A favor. O punto segundo xa falamos en comisión, é un expediente, é un recurso de reposición presentado por un traballador por unha cuestión de 2 meses que se lle concedían. Non sei se... O do traballador, do conservatorio, que era un tema de compatibilidade con outro concello. Sí, ben, bo día a todos e a todas. Sí, bueno, a ver, isto non ten máis que aterse a legislación vixente, pero, bueno, sería interesante, dado que un traballador do noso concello que está a xornada parcial, pois reunirse con ele e chegar ao mellor consenso tanto para o Concello como para o traballador, non? Porque, como vemos, solicita unha serie de compatibilidades e unha serie de horas. Esta persoa está a xornada parcial e ten todo o dereito a completar unha xornada completa. É pouco máis que decir, vamos. Perfecto. Adolfo, ou Fran. Sí. Está, non? Está, non me acordo se o verde está. Dalle. Sí, está. Ah, vale. Pois nada, brevemente. Nesta cuestión, bueno, pois he lido o recurso del, un recurso que, ainda que eu non estea de acordo en algunhas cousas, sobre todo no tema de anulidade, anulabilidade e outras cuestións, eu creo que o que el plantexa xurídicamente é posible. É unha cuestión de interpretación de bueno, cal é a norma vixente. Perdón. Móveis en silencio, por favor. Cal é a norma aplicable e tal, é unha cuestión interpretable. Pero, lonxe diso, indo á cuestión práctica, a ver, un traballador que ten un contrato parcial de 17 de horas aquí, que accede a outras plazas nestes procesos de estabilización de 12 horas noutro concello, que aínda así, se non me equivoco, 17 e 12 son 29, creo, as semanais. Bueno, como decilo, non quero emplear a palabra de un pouco miserable ratear estas cousas, pero é que é así. Sobre todo cando a veces nos queixamos de que a dificultade de atopar profesores para o conservatorio e tal, polos horarios e polas xornadas que teñen e tal, eu creo que neste caso era perfectamente posible, aínda que non todo, pero polo menos o fundamental do recurso aceptarlo. Bos días a todos e a todas. Nada, explicar que un profesor do conservatorio que solicitou a compatibilidade para un segundo posto de traballo noutro conservatorio por 12 horas. Nesa ocasión, a secretaria resolveulle dando 10 horas axustándose a lei. Esta persoa interpón un recurso de reposición, que é o que traemos hoxe a pleno, e a persoa responsable no Concello para resolver este recurso volve a ser a secretaria. A secretaria resolve dicindo que, de conformidade co exposto, esta secretaría considera que, sendo competencia exclusiva da Comunidade Autónoma de Galicia para limitar o número de horas a través do decreto 39/1994, cabe desestimar el recurso de reposición presentado o non apreciarse fraude de lei, vulneración do principio de xerarquía normativa nin vulneración do principio de proporcionalidade, co cal, pois, eu non teño nada máis que decir. Bueno, eu entendo un pouco o que di o voceiro de Espazo Común, no sentido de que, bueno, evidentemente a nós tampouco nos afecta o que faga fora de si cumple o horario aquí, pero, bueno, eu entendo que o informe dos órganos competentes do Concello van nesa línea e non sei se é factible modificar ou non, pero, bueno, xa nos lo dirán tamén o xulgado.
Sofía. Ben, bueno, trátase de diálogo e de consenso, porque realmente, se a nos non nos afecta e estamos todos absolutamente convencidos que estando a xornada parcial ten todo o dereito do mundo a traballar noutro concello, pois o mellor, bueno, antes de ir ao xulgado poderíanse arranxar as cousas, pero bueno, eso xa depende de vostedes. Fran. Moi breve, unha matización. Señora concelleira, a secretaria non resolve. Resolvemos nós. Ela, dixo vostede ben, considera, informa, pero resolvemos nós. Por iso este asunto ven ao pleno. Veo antes e volva agora. Que hai un recurso de reposición e que non temos que resolver, somos nós, con noso voto. Ela estima e informa, baixo o seu parecer, o que lle parece, de acordo á legislación, o que ela cree que é aplicable. E aí é onde nós temos as dúbidas. Pode ser certo o que di a secretaria? Sí. É posible xurídicamente o que di el? Nós entendemos o que alega el, nós entendemos que sí. A cuestión é que normativa se aplica. Habendo esa dúbida, o que nós plantexamos é que, claro, a cuestión é que este profesor ten un contrato a tempo parcial aquí por un proceso de estabilización laboral fixo e ten a posibilidade de completar ese horario, aínda que non chegue á xornada total posible, con outra plaza que accedeu noutro concello. Como aquí só lle autorizamos 10 horas e no outro lado a plaza conseguiu unha e son 12, cabería pensar, haberá xente que mellor pense, bueno, pois nada, que no outro lle dan 10 e xa está. Pero que no outro concello entenden que se non se lle dan as 12, estámonos negando a favor desa compatibilidade, co cal lle impedimos a esa persona acceder a unha plaza que conseguiu. Entón, por iso eu digo que, a ver, por 2 horas, pareceme un pouco ratear, facer unha interpretación excesivamente rigurosa do que é unha norma, podendo interpretalo de outra maneira. Esa é, para min, a cuestión ou na que entramos do recurso. Non entrando noutras que poden ser máis discutibles, pero o fondo é este. É dicir, é posible tomar outra decisión? Sí. Aforraríanos ao mellor un futuro contencioso e judicial? Pois sí, ao mellor tamén. E despois é unha cuestión de xusticia. Bueno, é o que digo eu. Home, a un profesor que ten un contrato a tempo parcial, impedirlle que teña outro a tempo parcial, que aínda así serían 29 horas, xa me dirá vostede. Un pouco de humanidade. Vale, eu non teño ningún problema en que a persoa se lle concedan as 12 horas, pero como eu non son quen informa ese recurso, nin quen resolve ese recurso, a adecuación da secretaria di que só se lle poden dar 10 horas con respecto a un decreto. Entón, eu aí non teño nada máis que decir. Eu non son xurista, entón, o que diga a secretaria, pois eu que sei é o que teño que acatar. Bueno, non resolvemos, evidentemente, iso é unha realidade, pero resolvemos en base aos informes técnicos que temos na mesa. Os que temos na mesa son estes e, bueno, resolvemos seguindos. Vos a favor, en contra? Sofía. Nos votamos en contra da Sí. proposta de... Sofía. Abstención. Abstención e nos a favor. Ben, pasamos ao expediente 527/2025, recoñecemento extrajudicial de créditos. Trátase unha serie de facturas que meteron fora de plazo, basicamente, e as clásicas de sempre de luz, etc. Non sei, hai unha que a máis extemporánea ven da época do COVID, cando se fixera o reparto de libros gratuitos, o reparto de libros ás familias, e meter a factura tiña defectos de forma e non a volveu meter ata prácticamente o momento actual. Non sei se vedes algo máis por aí. Sofía, ten a palabra. Grazas. Ben, bueno,
o de sempre, vaya, o informe técnico é o que nos di, bueno, que se seguen a incumplir as bases do orzamento, seguen, como sempre, pois en algunha das facturas, inda que non son importes moi elevados, pero por non ter presentado alo menos 3 presupostos nin xustificar a exclusividade, gastos realizados en previa comprobación de asistencia de crédito e que non consta o conforme do traballador. E, bueno, chámame a atención que se pasen polo forro da camiseta a cumplir as bases de execución do orzamento, cando estamos vendo que nestes orzamentos queren ser vostedes moi escrupulosos e incluso temos que asistir aos órganos colexiados e non se pagan, e entonces vostedes pagan as dietas por duplicado en varias facturas, según di o informe do traballador, porque se as persoas que veñen cobran dietas e o Concello pagalle tamén gastos de aloxamento e demais, bueno, deberían ser ustedes máis rigurosos en todo. Se queren ser rigurosos, pois, deberían facelo dando exemplo con todo aquilo que fan en todos os procedementos. E pouco máis que decir. Tamén preguntar polo informe que fai o concelleiro, porque o traballador non o informa e o concelleiro responsable da área, sí, con respecto a unha factura de Fenosa. Entonces, bueno, un pouco preguntarlles cal é o procedimento que seguiron, nada máis neste primeiro turno. Ben, moi bo día. Bueno, é que non vexo... Vale, dende aquí teño que apartar papel. Bueno, curiosamente, isto dos plenos, a verdade é que é chamativo, non? Porque acabamos de asistir a un punto no que o Goberno agarrábase ao informe técnico para tomar unha decisión que corresponde ao pleno. Hasta aí todo ben. Pero agora temos diante outro informe técnico que nos di que se están facendo malas cousas. E, curiosamente, aquí o que se vai facer, xa adianto por parte dos 11 membros do Goberno do PP e do PSOE, levantar a man, levantar o reparo que pon o técnico e aprobar as facturas. Quero dicir que hai que buscar un equilibrio neses argumentos, porque nin o que din os técnicos é palabra de Deus, porque senón non pintaríamos nada nós aquí, nin podemos facer en cada caso o que nos interesa. En calquera caso, este recoñecemento extrajudicial, que debería ser un trámite, efectivamente, hai varias facturas, como digo o alcalde, que entran fora de prazo e, polo tanto, xa estamos obrigados a traerlas a pleno, pero, como leu Sofía, hai outras que non, que é por defectos na tramitación do gasto. Por exemplo, non contar co correspondente beneplácito do traballador que ten que informar, ou non anticiparse con 3 orzamentos, como obliga a lei, é dicir, por cousas que se fixeron mal, dependendo das circunstancias. E o que debería ser un informe de trámite, pois vostedes son capaces de volver a sorprender, non? Porque eu non sei, agora me dirán, pero hai cousas que eu leo nos informes e que me sigo quedando abraiado. Por exemplo, no seu informe di o interventor, con respecto a unhas facturas de Naturgy, de Fenosa, como dixo Sofía, e de suministro de gas do Auditorio Manuel María. E do informe. No que respecta a este punto, o traballador responsable deste servizo non dá o seu conforme porque di descoñecer se este suministro está ben ou non. Pero consta informe anterior do Concelleiro de Cultura onde indica que consultados técnicos especialistas están ben as lecturas e os importes das facturas correspondentes ao Auditorio Manuel María o cal se acompaña. Efectivamente, o informe do Concelleiro de Cultura está aquí. Diego Fernández Nogueira, con DNI tal, en calidade de Concelleiro de Cultura do Concello do Carballo, expoño que nos últimos meses detectamos unha suba importante na facturación do gas relativo á climatización do Auditorio Municipal Manuel María. Por este motivo, informo que levamos tempo realizando consultas tanto a técnicos especialistas na materia como a empresa representante no noso Concello que nos aclaran que tanto a lectura como os importes son correctos, polo que damos traslado a quen corresponda para que se pague. Este é o informe. O sea, consultamos a especialistas, onde están os informes deses especialistas, onde está, terá que haber un papel que acredite, porque quen é especialista nesto, quen é? Hai outra factura do Pituxo, é o Pepe do Pituxo especialista nesto, é que este papel na administración é unha chufla, isto non ten razón de ser. Entonces, bueno, se a vostedes lles parece isto suficiente para levantar o reparo e pagar as facturas cos cartos de todos, pois, evidentemente, van o facer. Pero os técnicos, bueno, pois cando menos teñen moitas dúbidas, non?
Noutra factura tamén se di que con respecto ao aloxamento do grupo de emerxencias da Axencia Galega de Emerxencias, segundo se indica no informe que acompaña a factura, ese informe xa non está directamente. Non sabemos que especialista fixo ese informe, se foi a recepcionista do xardín ou se foi, non sabemos que cal foi o especialista neste caso. Pero, como sempre, o expediente ven un pouco deslavazado. Claro, eu estou seguro que se tuveran que pagar a electricidade ou o gas da súa casa cun informe consultado dun especialista que ninguén coñece, igual non lles valía, igual querían algo máis concreto, igual querían comprobar esas lecturas. Cando non o fai o traballador do Concello encargado deso, que ten esa responsabilidade, pois pareceme moi temerario dicir, bueno, pois nada, sí, pois vamos a pagar porque Naturgy di que debemos eso. E, por certo, xa para rematar, algo pasa ou algo non entendeu ben porque vistas as facturas de Naturgy os importes non se corresponden cos que veñen na proposta. Polo tanto, se van a aprobar esta proposta non se corresponde cas facturas, é moi doado. A ver, miren vostedes, se algún de vostedes ten o expediente aí. As facturas na proposta aparecen 3 facturas de Naturgy polo gas do auditorio e outros conceptos de 347,18, 1.492,10 e 2.299. E as facturas que vostedes nos dan son de 381,90, de 1.641,31 e de 2.100,77. Non se corresponde ningún dos importes. Por lo tanto, se a proposta que vostedes traen e que van a aprobar nin siquiera se corresponde cas cantidades, malamente van a poder despois facerlle frente a estas facturas. E terán que traerlas outra vez. Entonces, miren o que fan aí, corrixan o que queiran facer, pero alguén debería ler a documentación antes de traerla a pleno. Nada máis. Vale, son o que decíamos antes, que son facturas pequenas, que non teñen moita implicación, pero desde a área de contratación queremos ser un poquinho máis rigurosos co tempo e chegar a que non haya ningún problema, que non intentar que todos os proveedores, sobre todo se son contratos menores maiores de 1.500 euros, non debían ter as tres empresas, as tres solicitudes, os tres presupuestos, que fora todo dentro da normalidade. Intentar que todos as empresas presenten as facturas en tempo e forma para que non haya ningún problema. As de Naturgy, a que fai mención Adolfo, pois temos que mirar se é verdad que non coinciden, pero en principio non sei se é por deducción do IVA, pero hai que mirar se coinciden ou non. Nada máis. Ben, bo día a todos e a todas. Nada, dicir así, bueno, varias cousas. Dicir que, primeiro, que se foron reducindo de unha forma drástica o número de reunimentos extrajudiciais que viñan a este pleno. Hai cousas que son complicadas, obviamente que son cuestións externas, que todos sabemos que hai veces que por despiste ou por erros ou na tramitación, pois que se pasan do ano de emisión da factura ou de presentación e acabamos pois vindo aquí con isto. É certo que son cada vez menos, pero, bueno, é certo que tamén que existe este mecanismo para subsanalo. Dicir respecto ao tema do conservatorio, do auditorio, que é o contador, que é o que marca realmente pois o consumo, pero despois hai o problema da tarifa. En canto ao problema da tarifa que temos, era un tema moi complexo para esta casa pois coñecer realmente pois de onde saía o precio do kilovatio, non? Nós consultamos ca propia empresa distribuidora para que nos explicara, non foi doado, porque moitas veces pois localizar a técnicos que che dediquen tempo pois non é doado, igual que tamén fixemos a consulta a persoas do Carballiño que traballan neste eido. O que se fai é dar trámite o que dio a lectura no consumo. E o que houve foi unha suba importante do precio, que foi o que houve que asumir. En todo caso, pois tamén estamos traballando en ver cal é a solución, porque non é nada doado para un edificio pois co volume que ten o conservatorio, o auditorio, perdón, pois tomar as decisións oportunas para poder reducir os custes ben transformando, tomando medidas no actual sistema ou ben índonos a outro sistema de climatización. Despois, respecto ao tema que se fai costar das facturas que parece que din que veñen duplicadas, aquí hai un tema que é o seguinte. Todos os concellos da provincia de Ourense que están traballando
levando a cabo pois, as Xornadas de Folclore Internacional non teñen convenio. Nós, para evitar este problema, xa nos puxemos en contacto coa Diputación e xa estamos na actualidade redactando conxuntamente con ILES un convenio para evitar precisamente este problema que efectivamente era o que tiñamos que ter, pero que nunca se había feito, nin ningún concello ten. Eles entenderon tamén que sería bo, tamén para subsanar este tipo de problemas para que non se repita no futuro. E o que se fai é, basicamente, dentro das xornadas de folclore, durante os últimos 30 anos, se viña dentro do Concello asumindo unha serie de gastos por parte, como se fóramos coorganizadores, pero efectivamente o debido é ter un convenio, e no que estamos traballando para que quede claro o que nos asumimos. O que nos asumíamos prácticamente nas xornadas de folclore era o escenario, en este caso, por protocolo, as comidas dos participantes e máis dos traballadores da organización. Se entende que agora isto todo vai quedar reflexado nun convenio e, polo tanto, tampouco volverá a haber este problema no futuro. Nada máis e moitas gracias. Ben, bueno, as explicacións son peregrinas, como sempre, porque, a ver, señor Fernández, home, ten mérito que diga que está traballando a ver se acadan un convenio ca Diputación de Ourense, pero as xornadas de folclore, bueno, pois levan ano tras ano tras ano, e, bueno, pois, se ainda están traballando no convenio, pois, apuren un pouquiño para que a próxima factura apague a Diputación, ou entre no convenio, apaguen ustedes, ou fagan o que lle parezca. Explicacións deron poucas. O portavoz do Partido Popular di, non, nós queremos que todo funcione ben. Eu non sei quen goberna neste Concello. Esa é unha pregunta que se fai toda a veciñaza ao Garballiño, non? Pero, bueno, se non cumplen co procedimento, se non cumplen ca legislación, se fan o que lles dá a gana porque pensan que este é a súa casa, pois non, a casa é de todos, ten unhas normas e hai que cumplilas. E entonces, que os importes son pequenos, sí, pero eso non é excusa para cumplir co procedimento, digo eu. Da igual que sexa de 1.000 euros que de 100.000 euros, habrá que cumplir, porque polo que se ve, traballan igual nos contratos de 50 millóns de euros que nos de 1.500. Entón, decirlle o de sempre que, por favor, se poñan a traballar e cumplan co procedimento e cas bases de execución do orzamento, porque se queren ser rigurosos, como decíamos ao principio, pois hai que ser rigurosos para todo, e non po que lles convén. E pouco máis que decir, porque as explicacións corresponden a vostedes, non a nós. Grazas. Sí, ben. Bueno, son importes pequenos, pero en total o que van vostedes a aprobar aquí suma 16.900 euros. Que, bueno, a min 16.900 euros arreglame un fin de semana, Entonces, bueno, cos cartos dos veciños hai que ser cuidadoso cando se dixen un que cousas. Ben, o voceiro do PP, tenente de alcalde do goberno compartido co PSOE, di que van intentar que a partir de ahora as cousas se fagan ben e que van mirar que coincidan os importes, pero Pepe, é que se vai a aprobar agora. É que tedes que miralo agora, se están ben os importes ou non. O mellor estou errado, porque o importe que aparece aquí é o subtotal, pero o total das facturas é maior. Por lo tanto, se desaprobar algo que non se corresponde cas cantidades, e delo ter que volver a traer. Por lo tanto, miradeo agora, porque estades a tempo de facer aquí unha corrección, de dicir, bueno, pois os importes reais son este e aprobámoslo así. Digo eu digo para que non teñades, para que esta xente poida cobrar e non teñades que volver co tema para atrás. Vamos, pareceme unha obviedade. Se estou errado e vale así, pois decídeo tamén, e xa sabemos todos o que votamos. O que non pode ser é que vos estén suliñando un error, se é tal, e que vos digades, bueno, pois xa o miraremos, porque a votación vai ter lugar en breves minutos, e é cando hai que decidir. Pero, bueno, en calquera caso, xa digo, hai que deixar de intentar conseguir algo e conseguir que as cousas que melloren. Traer un informe cando o traballador dun servizo di que non ten claro cal é o consumo e se o prezo que nos quere cobrar, que ademais, bueno, Naturgy, Iberdrola, Endesa son famosos por ser xente honesta e que nunca intentan estafar a ninguén, firma o Concelleiro de Cultura un informe que di, bueno, pois eu falei aí cun par de personas que non sabemos quen son, e dadelle para diante, apagade. Se a vostedes os vale para levantar o reparo, pois que lle vamos facer? A nós tamén nos terá que valer. Insisto, era convinte facer as cousas aínda ou intentar facelas aínda moito mellor do que se están facendo. Moitas gracias, nada máis. Bos días de novo. As facturas son, a maioría de Naturgy e Vodafone, son
O sea, non é dicir, estamos aí, son facturas que teñen un consumo, é normal que as facturas de decembro pois entren agora. Novembro, decembro entren agora. Logo, se hai un fallo, isto non se arregla, dicindo, pois cambiamos aquí e aprobamos outra cosa. Ten que volver a facer un informe interventor se houbera un fallo, e ten que haber unha serie de cousas que non se aproban aí, aprobamos un momento e logo cambiamos ahora entre nós, non? Ten que levar un procedimento, creo que o sabes, e ese procedimento non se fai agora nun momento. Se hai algún erro, pois terá que volver a pleno ou terá que volverse a facer todo o procedimento inteiro. O que non podemos é cambiar os informes de intervención e informes todos, así nun momento aprobámoslo volando. Por iso, nos vamos votar a favor dos 16.000 euros que me dice Adolfo, 12.000 son de facturas de Naturgy e Vodafone, que habría que intentar que entran en tempo e forma, como todo. Desde que estamos en contratación, pois eu, polo menos, estou moi escrupuloso na hora de presentar 3 ofertas en todos os contratos menores. Outra cousa que, o que che digo, vamos a votar a favor, porque se hai algún erro, pois cambiarase despois. Ahora mesmo non é o momento de cambiar. Gracias. Diego, pero antes de que comece, seguro que non se pode cambiar a proposta? É dicir, o que se agota é a proposta da alcaldía. É cuestión de axustar. Temos aquí as facturas, temos a proposta. Eu entendo que si se pode, pero bueno, vos sabredes, se non te telo que volver traer, o sea, se realmente hai un erro e non se corresponde... A ver, si hai un erro, retirádea. Non vamos votar algo que sabemos que hai un erro. Non, vos veredes, pero creo que se pode cambiar a proposta, que era o máis práctico, Paco? No, os importes non se facturas... corresponden. Eu mirei no ahora, Non está contabilizado o IVA, que non vai na Non. electricidade, hai unha serie de cuestións. Claro, pero se non está contabilizado o IVA, o importe da factura xa non se corresponde, Paco. Os interventos fixaron este tipo de precisión sobre isto, de forma e se pode traer, non pasa nada. Vale. Se volve a traer, pois xa está. Eu era por forrar volverlo a traer, nada máis. A mí non me costa nada volver aquí. É que pode ser que emitiran a factura co IVA e despois se paga outra maneira. Bueno, nada, para rematar, dicir que se falamos do tema das facturas do gas xa foron informadas en comisión varias veces, incluso unha nunha modificación de crédito que se trouxo para poder afrontar a suba naquele momento. Dous, dicirlle a Sofía que di que tuvemos tempo para facer o convenio, dicirlle que somos o primer concello da provincia de Ourense que se pon a traballar nel para facelo e que incluso outros concellos, incluso do BNG, pois tamén van ter que facer este convenio, que a proposta do Concello de Carballiño que se terá que trasladar para solventar esta problemática que se repite en todos os concellos que levan a cabo as xornadas. Entón, tampouco penso que tamén temos que estar orgullosos do traballo da proposta que fixemos para arranxar esta situación que ao mellor pois non era a máis convinte, e a instancias tamén da propia intervención pois tamén arranxamos un problema que durante anos pois estaba dando, e así queda claro que paga cada quen, e nós estamos encantadísimos de que así sexa. Nada máis, moitas gracias. Non, abstención. Abstención. Perdón. Por prestación do Servicio Municipal de Enseñanza no Conservatorio e na Escola Municipal de Música. Ten a palabra a vocila do BNG. Grazas, alcalde. Bueno, esta é unha alegación presentada pola AMPA que nos enviou pois un escrito a todos os grupos para que o lésemos no pleno. Como son a primeira en intervir, pois voulle dar voz a AMPA. Solicitude formal de paralización e revisión da ordenanza fiscal número 16 ante a eliminación de bonificación por discapacidade e o incumprimento de compromisos previos e graves deficiencias estruturais. Comenzo. A situación é ao noso xuízo insostible, inaceptable e require unha acción inmediata.
A proposta inclúe a eliminación da bonificación do 50% por discapacidade que estaba vixente no curso 2024-2025, unha medida que consideramos inxusta, discriminatoria e que vulnera o dereito á educación inclusiva para persoas con discapacidade. Pero a gravidade deste asunto vai moito máis alá, configurando unha situación que exixe a paralización e revisión profunda da proposta. A ausencia total da resposta formal e motivada á nosa alegación, unha vulneración legal evidente e reiterada. A nosa AMPA presentou unha alegación formal e fundamentada á proposta de ordenanza o pasado 4 de maio de 2025. Posteriormente, o 19 de maio de 2025, e ante a falta de noticias, registramos formalmente unha solicitude de resposta á alegación e acceso ao expediente. Da cal temos constancia oficial do seu rexistro electrónico. A día de hoxe, e a escasos días do pleno, non recibimos ningunha resposta oficial nin motivada as nosas alegacións ou a nosa solicitude de información. A única comunicación foi unha resposta informal e escueta que parece ignorar por completo os nosos argumentos e que nos chegou por vías non oficiais. Esta falta de resposta oficial, a pesar da nosa solicitude formal e registrada, vulnera directamente o dereito á participación cidadá e á transparencia procedimental. Ben, a eliminación dunha bonificación esencial para persoas con discapacidade é unha grave e posible discriminación directa. A supresión da bonificación do 50% por discapacidade afecta directamente a un colectivo especialmente vulnerable. Esta decisión contradí os principios de equidade, accesibilidade e non discriminación establecidos na Convención da ONU sobre os dereitos das persoas con discapacidade. É inaceptable que alumnos xa matriculados vexan incrementado o seu coste de forma repentina, con risco de ser forzados a abandonar os seus estudos, e que se dificulte o acceso á educación musical pública para futuros aspirantes con discapacidade. Incumprimento dos compromisos previos da corporación e reincidencia en prácticas discriminatorias avaladas pola Valedora do Pobo. Resulta aínda máis grave que esta situación non sexa un feito illado. O Concello xa tivo que rectificar unha bonificación por empadroamento que foi considerada discriminatoria a instancias da Valedora do Pobo. Precisamente a raíz daquela controversia, existiu un compromiso expreso por parte desta mesma corporación municipal de consensuar a elaboración das ordenanzas coa comunidade para evitar futuras situacións deste tipo. A proposta actual non só ignora as nosas alegacións fundamentais, sino que incumple flagrantemente aquel compromiso político e demostra unha preocupante reincidencia na eliminación de bonificacións a colectivos vulnerables. Isto é un desprezo á participación cidadá, os compromisos adquiridos e a propia institución da Valedora do Pobo. A preocupante postura da Concelleira de Educación, unha negación ao diálogo e á boa gobernanza. Ademais do exposto, preocúpanos que a Concellería de Educación teña manifestado públicamente que non ten obriga legal de debater e consensuar coa AMPA e coa comunidade educativa, algo que me parece gravísimo. Esta postura non só é contraria aos principios de boa gobernanza, transparencia e proximidade, senón que evidencia unha actitude de cerrazón e desinterese polo diálogo, con quen son directamente afectados polas políticas municipais, invalidando de facto o espírito de calquera proceso participativo de consenso. Graves deficiencias estruturais no conxunto das alegacións, máis alá da discapacidade. A nosa alegación, presentada en tempo e forma, non só se centra na retirada da bonificación por discapacidade, senón que aborda unha serie de deficiencias estruturais e discriminatorias na proposta de ordenanza, que inclúen discriminación indirecta e de acceso, a subida de tasas e o sistema de bonificación é restritivo e non contempla todas as realidades socioeconómicas, xerando discriminación para familias con baixos ingresos, dependentes e diversos modelos de familias. A ausencia de criterios de progresividade fiscal. A tasa non se adecua á capacidade económica real das familias, actuando como un imposto desproporcionado para moitos. Vulneración do dereito fundamental á educación e á cultura. A subida de tasas e a reducción de bonificacións dificultan o acceso a un ensino oficial para os menos recursos, contravindo principios constitucionais e estatutarios. Imposición de cargos por servicios inexistentes ou mal prestados. Proponse o cobro de tasas por servicios que non se ofrecen actualmente ou cuxa calidade non se garante.
Por exemplo, a falta de profesorado especializado en determinadas materias. Falta de transparencia e xustificación técnico-económica. Non se presenta un estudio de impacto social, ninguna xustificación económica real da necesidade destes incrementos e eliminación das bonificacións. Propostas alternativas ignoradas. A nosa alegación non só critica, senón que propón solucións viables e equitativas, como a implantación dun bono cultural artístico municipal para garantir a accesibilidade ou a creación dun fondo de emerxencia social. É lamentable que esta solución legal e equitativa non se teña en conta por parte do Concello, a pesar do seu potencial para garantir a inclusividade do servizo. Impacto inmediato no conservatorio. O prazo de admisión para o conservatorio vai comenzar. A incerteza sobre que tasas se aplicarán será unha gran indefensión para as familias e complica a xestión do propio centro. Pido un segundo para rematar porque é de interés xeral e de toda a veciñaza do Carballiño. Xa sei que aos do PP non lle interesa, pero van ter que escoitar. Por todo o anteriormente exposto, solicitamos formalmente a paralización inmediata da aprobación definitiva da ordenanza por vulneración de dereitos de participación cidadá e posibles vicios no procedimento administrativo, unha resposta oficial motivada e por escrito a nosa alegación e solicitude de acceso ao expediente con carácter de urxencia, a reavaliación da proposta da ordenanza incorporando criterios de equidade, progresividade fiscal e mantendo as bonificacións por discapacidade, así como estudando as propostas alternativas presentadas por esta AMPA, incluída a do bono cultural artístico municipal. O inicio dun diálogo e consenso real coa comunidade educativa para a elaboración dunha ordenanza xusta e adecuada ás necesidades dos alumnos e familias. A Secretaría Xeral do Pleno solicitamos expresamente que a presente carta sexa lida na sesión plenaria do vindeiro xoves. Isto é... A carta, si, despois xa no segundo turno xa explica. Vale, Fran. Sí, hola de novo. Vamos a ver, como xa leu Sofía, pois aforronos o traballo de falar dela. Eu neste punto voto de menos que debía empezar a concelleira do ramo a falar ela sobre a cuestión, polo menos facer unha introducción e a explicar. Entón, como non foi así, vou non facer eu. Bueno, isto aprobouse unha ordenanza que regula os prezos do conservatorio da Escola de Música. Durante, unha vez aprobada, pois esa aprobación provisional, os pais e nais, a Asociación de Pais e Nais, presentou unhas alegacións que nos entendemos, parte delas non vou entrar nelas, porque xa, como ben dixen antes, xa se leu Sofía ou xa se expuxo Sofía, alegacións que nos entendemos acaídas e axustadas, fundamentadas e razonadas. E alegacións que de telas en conta supoñerían ter en conta, como ben se dixo, circunstancias particulares de equidade e en xeral supoñían unha rebaixa do precio que se lle vai cobrar ás persoas, aos alumnos do tal, tanto do tal, digo, do Conservatorio e da Escola de Músicas. Bueno, ao presentar as alegacións, ese asunto volve ao pleno, que é no que estamos agora, e no expediente figura un informe no que se basa a proposta que hai que votar, a proposta que é do alcalde. Ben, nos esperábamos que o informe fose un pouco máis riguroso. É sobre todo un informe que fai a Tesorería, entendemos, sendo esta unha ordenanza fiscal, que se centrase en datos económicos, no que iba a supoñer de ter en conta esta alegación con respecto ao mantemento, aos costes, tanto da Escola de Música como do Conservatorio e tal, pero que lemos no informe? O equipo de goberno considerou suficiente tal. O equipo de goberno considera que os 9 tramos tal. Non se bonifica nin se eximiron da tasa porque se considerou por parte do equipo de goberno tal. Isto que é? Isto é un informe do equipo de goberno? Ou un informe dun órgano técnico? Por non querer xa noutro que xa nos parece que xa é o rizo dos rizos. Enténdese que, a pesar de que se poda mellorar, a calidade educativa que se oferta non é mala. Cóntase con profesores titulados e ofertase unha ampla variedade de instrumentos. Vamos a ver. Os informes teñen que ser emitidos polo órgano competente. É competente a Tesourería para informar sobre a aprobación dunha ordenanza fiscal? Sí. Pero que competencia vai poder ter a Tesoureira para informar sobre cuestións de calidade musical? Por moi melómana que poida ser. Pero non é competencia dela.
Terá que haber outro informe sobre esas cuestións de outro órgano. A nós este informe non nos parece acaído. Informe que despois, na proposta da alcaldía, se fusila e se contempla tal cal. A ver, eu non sei se este informe é forzado ou é feito dentro do libre tal, pero desde logo entran cuestións que non son da competencia da tesorería. Por exemplo, outra, o equipo de goberno solicita todas as axudas públicas ofertadas por outras administracións para o Conservatorio Profesional de Música e a Escola Municipal de Música. Tema aparte é que as concedan ou que as oferten. A ver, aquí o que tiña que poñer nun informe de tesorería é tal ano, solicitáronse tal, concedeuse isto, non se concedeu aquilo, pero estas consideracións así, índole subxectiva e tal, isto non é propio dun órgano técnico. Entón, a nós nos parece de recibo este informe para botar abaixo unhas alegacións que, pola contra, están ben fundamentadas, ben argumentadas, e que, indo ao fondo da cuestión, supoñen unha rebaixa importante para todos aqueles alumnos que se matriculen tanto no Conservatorio como na Escola de Música. Nós, en vista disto, imos votar en contra da desestimación destas alegacións. Moitas gracias. Gracias, alcalde. Ben, a resposta que fixo a tesoureira con respecto a estas alegacións son consensuadas dela con a nosa área. Ben, a vista de que o BNG e o Espazo Común non presentaron ningunha alegación, eu vou dar respostas que presenta a AMPA do Conservatorio. Na primeira, que é a revisión do sistema de bonificación, incorporando tramos máis progresivos e criterios complementarios ao IPREN, consideramos que establecer o sistema de bonificación conforme o IPREN é o máis xusto, porque así podemos favorecer as familias con menos recursos. Con respecto á ampliación e mellora da bonificación ás familias monoparentais, equiparándoas legalmente ás familias numerosas cando corresponda e tendo en conta o número de fillos e a renda. Consideramos suficiente un 20% para as familias monoparentais e un 30% para as familias numerosas. Primeiro, calculas a taxa que resulta da aplicación da súa renta e despois faiselle esta bonificación. Na terceira, a inclusión de tarifas máximas por servicio, asegurando a proporcionalidade co nivel de ingresos da unidade familiar. Temos 9 tramos de renda, máis temos o tramo de familia numerosa, máis o tramo de emerxencia social. En total temos 11 tramos. Creemos que son máis que suficientes e en ningún caso se penaliza a familias con ingresos moderados ou cargas múltiples. Na cuarta alegación, que a aplicación das bonificacións ou exención nas probas de acceso en función da renda e situación social. Nunca se bonificaron as tasas para as probas de acceso, nin nas de antes, nin nas de agora. Páganse unha vez ao ano e as bonificacións xa se aplican nas matrículas. Na quinta alegación, que era o reforzo e a avaliación previa da calidade educativa ofrecida, profesorado, materiais, tempo lectivo, agrupación, entendemos que sempre se pode mellorar, pero a calidade educativa que temos agora é boa, contase con 11 profesores titulados e ofrécese unha ampla variedade de instrumentos, en total 13. Sen olvidar que damos cabida a unha escola de música, a un conservatorio en grau elemental e a un conservatorio en grau profesional. Sexta, que a ordenanza sexa adaptada a principios constitutivos e a normativa educativa vixente, garantindo un acceso equitativo, inclusivo e real ao ensino público. Esta ordenanza non incumple ningunha lei de inclusión, nin estatal, nin autonómica. Sétima, que o Concello do Carballiño realice de forma urxente e proactiva xestións e reclamacións de financiamento necesarias ante a Consellería de Educación da Xunta de Galicia para o Conservatorio Profesional de Música e Escola de Música. Esta ordenanza solicitamos sempre todas as axudas públicas ofertadas por outras administracións. E a última, que o Concello de Carballiño leva a cabo a implantación dun bono cultural artístico municipal destinado a familias empadroadas con alumnado matriculado no Conservatorio ou na Escola Municipal de Música, como medida de apoio económico e promoción da educación artística. Nestes momentos non temos contemplado implantar ningún bono cultural, pero poderíase estudiar máis adiante. Bueno, ben, dicir que cada vez que falamos do conservatorio e poñemos moitas cousas en dúbida, non lle facemos un favor ao conservatorio, e un conservatorio que funciona ben. E o primeiro que hai que dicir é que esta casa, o Concello do Carballiño, a veciñanza fai un esforzo moi importante
para poder manter un servicio que, dende logo, a xente o ten moi ben valorado. Porque parece que falamos do conservatorio, estamos falando de outro centro que non é o noso. Dicir tamén que desde aquí se traballa para mellorar a financiación, se intenta con todas as administracións, se logrou, por exemplo, ca Deputación de Ourense, a petición do Grupo Socialista, que hai na actualidade, xa subiu a subvención a 60.000 euros, hai un compromiso de subilo anualmente, co cal hai unha mellora da financiación nos últimos anos. É normal que no informe diga, Fran, que diga que se vai que na actualidade se ota todas as subvencións que saen, porque eso, se yo trasladan ao Departamento de Educación, a técnico dirá, pois todas as convocatorias que saen nos mandamos que podamos incluir ou solicitar unha partida para este servicio. Dicir tamén, bueno, xa non me vou meter en que cuestionan o traballo tamén da tesoureira, etc. Pero, bueno, dicir que o que estamos aquí é volvendo a un sistema progresivo, que é o máis xusto, e que foi un acordo que no seu momento incluso tomamos cos propios membros da AMPA que viñeron aquí a unha reunión, cos representantes dos profesores, é que tamén se toma esta decisión por unha cuestión de legalidade. Obviamente, cando se votou a ordenanza, nós xa avisamos, igual que avisaron os servicios xurídicos desta casa, de que isto non cumplía a normativa. O que estamos volvendo, se está rectificando, se está arranxando unha situación para comezar en tempo cunha nova ordenanza para o curso, que tamén era o compromiso que tiña este grupo de goberno, por eso se agilizou tamén dende a área de educación a tramitación, tamén se intenta facelo baixo un criterio que foi acordado, que era volver ás rendas a un sistema progresivo. E voulle dicir, vostede asegurou aquí que a xente que vai pagar máis. E non é certo. Sabe quen vai pagar menos? Non van pagar menos as rendas máis baixas, que nós xa habíamos avisado. Entón, se nós temos un modelo, pois é o que tamén vamos a aplicar na normativa, que é que as rendas máis baixas paguen menos, e, dende logo, para todas as rendas sexa máis xusto. Por eso os tramos son progresivos e non hai un pago único, que, dende logo, era o que queríamos tamén mudar, e incluso que os propios pais e nais, non só representantes da AMPA, senón, en xeral, nos demandaban, porque moitos se viron cun problema económico que foi creado no seu momento ca aprobación da anterior ordenanza. Bueno, nesta primeira intervención nada máis, dicir que en todo caso sempre nos alegramos de que os colectivos nos presenten tamén propostas que sempre se recollen, pero dende logo tamén o que estamos hoxe aquí é facendo xustiza, tendo unha ordenanza máis xusta e dende logo facendo con criterio efectivamente tamén político, porque entendemos que as rentas progresivas é o máis xusto para a veciñanza. Nada máis e moitas gracias. Sofía. Grazas, señor alcalde. Ben, bueno, como no primeiro turno, porque aquí vamos aí cos tempos cando lle interesa o equipo de goberno medidos, vou a... Para o cronómetro, Diego, que están os mandos do PP. Mira, vamos a ver. Eu pediríavos que non engañarades a xente, As matemáticas son exactas e entón, mirade, aumento desproporcionado das tasas no próximo curso 2025-2026. Di vostede que as rentas máis baixas van a pagar menos. Mire, por desgracia, aqueles que están en risco de exclusión social ou que non teñen traballo ou que teñen moitas dificultades, por suposto que teñen que pagar menos e xo pagaban antes. Mire, as tasas van a subir o seguinte, pero para aqueles que teñan un salario mínimo interprofesional, non estamos falando aquí do CEO de ningunha multinacional. Mire, a veciñanza do Carballiño ten que ter claro que o próximo ano as matrículas de grau profesional pagábamos 645 euros e agora vamos a pasar a pagar 815, unha suba de 170 euros. Colla a calculadora e calcule. Na matrícula de grau elemental, o curso pasado pagábamos 470 euros e agora vamos a pasar a pagar 645 euros. Unha suba de 175 euros. As familias
cunha renda entre o 200 e o 250, na Escola de Música, perdón, no 2024-25 pagaba 150 euros e agora vai a pasar a pagar 240 euros, un 60% máis de subida. E estamos falando dunha escola de música que ten media hora a semana de instrumento, que mentras chegas quitas a chaqueta, sale o outro da clase e demais se quedan 15 minutos. Mire, vostedes van subir as tasas. Non sei cal foi o motivo de que o Partido Popular cambiara de parecer, se pasara a anterior ordenanza, pero tampouco lle gustou e entón fixo ali un batiburrillo, non sei o que fixo. Entón, como non sabemos cando van, cando veñen, o que lles gusta, o que non lles gusta, porque claro, a outra ordenanza era antes do pacto. Agora co pacto, a verdade é que o señor alcalde ten un poder de convicción e sí, señor alcalde, eu sempre yo recoñecín e o admiro, que de verdad embobounos e aí está o resultado. Bueno, entón, isto é un desastre e estou totalmente de acordo con eles que o teñen que retirar. Felicitar a AMPA, porque voulles decir quen son a AMPA, as nais e os pais, non é unha persona en concreto, señor Fernández. Entón, presentaron e traballaron, porque son 11 folios de alegacións, con propostas, alegación, informes. Home, vontade de diálogo e de consenso teñen, que non o teñen son vostedes. E agora, solo para rematar, lle pido 30 segundos, porque na alegación número 7 o que piden é que se busque financiación externa. E contéstanlle. O equipo de goberno solicita todas as axudas públicas ofertadas por outras administracións para o Conservatorio Profesional de Música e a Escola de Música do Carballiño. Tema aparte é que se concedan, que se oferten ou que chova. Isto é unha contestación seria e non me dá tempo a lelas todas. Isto é unha tomadura de pelo. E mirade, os responsables da área e demais, por favor, se estamos aquí representando os veciños, e o primeiro que temos que facer é escoitalos. Entón, fagan o favor e baixen o grado de soberbia e reúnanse ca xente e falen con ela. Nada máis. Moi ben, eu vou empezar onde o deixou Sofía. Señor Fernández, un informe técnico xurídico que é o que fai unha técnica municipal, porque lle recordo que a técnica municipal traballa para a institución, non para vostede. Entonces, pagámoslle todos tamén. Un informe técnico xurídico dunha tesoureira, o equipo de goberno solicita todas as axudas públicas ofertadas por outras administracións para o Conservatorio Profesional de Música e a Escola Municipal de Música. Tema aparte é que as concedan ou que as oferten. Que o diga vostede. Perfectamente válido. Criterio de oportunidade. Un informe, unha tesoureira, criterio técnico, xurídico ou financiero. É dicir, cantas axudas, cantas se concederon, cal é a financiación, que vai incidir, se aprobamos estas alegacións, canto vai incidir no coste, todas esas historias. E que isto non. Isto, tal e como leo a concelleira de Educación, vale, está ben. É un criterio de oportunidade. Pero isto non se sostén. Isto non sei se digo consensuado, o día foi consensuado. Non é necesario que sean consensuados. O técnico ten que informar do que ve e do que ten, non do que consensúa con vostede. Para iso está vostede. Por certo, con quen ten que consensuar vostede? Co sector. Reúnese vostede cos pais e coas nais? Houve algún diálogo? Porque diálogo, como lle dixen antes, no pleno pasado non é aí vos vai. Diálogo non é necesariamente aceptar o que o outro che diga, é falar, é razonar, é expoñer. Claro, é que a min dá má sensación de que nesta cuestión ustedes levan o tema, algo mencionou xa a Sofía, hacia cuestións de personalismo. Pero non é esa a cuestión. Ustedes xestionan un servicio, un conservatorio. Conservatorio que, por certo, señor Fernández, a semana pasada estuveron do Conservatorio de Ourense, nos centros de saúde de Carballiño, de ensino de Carballiño, falándolles do que fan, do que non fan, captando posibles alumnados para alá. Fan eso vostedes?
Dame que non. Se non son capaces nin sequera de reunirse cos pais e coas nais, por cuestións de que non aguantan a non sei quen, mire, tanto nestas cuestións como noutras que virán relacionadas co conservatorio e coa escola de música, nós o que estamos vendo é que por esas cuestións están xerando un foco de problemas e creemos que non se está xestionando ben. Optaron pola imposición, pola falta de diálogo, e sabe onde está o problema? Que eso non vai pagar ni unha persona, nin tal, que non vai pagar os alumnos e a veciñanza. Moitas gracias. Gracias, Fran. Ben, onta mañá precisamente no auditorio leváronse a todos os coles do Carballiño, de Irixo, Boborás e Maside a unhas xornadas didácticas onde se lle presentaron instrumentos, fixeron unha obra pequena de teatro para captar alumnos para o conservatorio. Eu creo que foi un éxito e os rapaces quedaron encantados. Ben, en canto ás tarifas, sí que é verdade que, como volvemos ás do ano anterior, sí que son máis caras que as deste ano, pero tampouco en todos os tramos. Hai tramos a partir do 175% que ainda incluso son máis baratas que as deste ano. Volvo a decir que son as tasas xustas, que despois hai unha serie de descontos por 2 ou máis membros da mesma familia matriculados, familias monoparentais, familias numerosas, as familias de emerxencia social. Polo tanto, eu creo que son unhas tasas xustas para a calidade educativa que temos no centro. Que o centro pode mellorar? Sí. Que pode ir a haber máis instrumentos? Sí. Que pode haber máis profesores con mellores condicións? Sí. Pero, bueno, de momento é o que temos. Eu creo que temos un gran conservatorio. Agora vai baixar xa para o seu estado orixinal. E, bueno, pois pouco a pouco, se hai algo que mellorar, non teríamos ningún problema en estudiar. As alegacións que presenta a AMPA, pois, falando coa tesoureira, pois eu creo que están ben contestadas. Non teño máis que decir. Gracias. Bueno, ben, nada, dicir que varias cousas. O problema que tuvemos foi por vostede, Sofía. Vostede presentou, non había ningún tipo de problema, e vostede presentou aquí unha ordenanza que foi a que xerou o malestar xeral en toda a comunidade, que tuvemos aquí... Por que ti o dis? Sí, porque digo eu, porque estuve aquí reunido con todos, aparte, non é que o diga eu, é que tamén yo di a valedora do povo. Aparte non é que yo diga a valedora do povo, aparte tamén yo dixeron... Polo empadronamento, por favor, querido. Que dicía vostede do Partido Popular cando interrompiron? É que non minta. Bueno, a ver, por favor. Fale do empadronamento. A valedora do povo, os servicios jurídicos desta casa, os pais, o profesorado, todos viñeron aquí. Por eso se tomou a decisión por parte da área de educación de mudala para cumplir a lei e para cumplir co criterio que tamén acordamos con eles. E o criterio que acordamos con eles é que foran unhas tasas máis xustas. E para ser máis xustas, nós entendemos. O que é increíble é que vostede do BNG veña propoñendo os pagos únicos. Eso sí que é increíble. Eso sí que é increíble. Despois, dicirles tamén que isto é un documento vivo, que todas as propostas que se podan recoller ao longo deste ano, pois tamén se poden incluir na seguinte modificación da ordenanza. Na vindeira modificación. Dicir tamén que non hai ningún problema, que dicía o concelleiro de Espazo Común, en que na próxima comisión, pois tamén, se vostedes o preguntan, ou o que sexa, pois tamén traer, ou por parte da comunidade educativa, pois tamén trasladarlle as convocatorias as que nos presentamos para solicitar axuda para financiar o servicio. Despois dicirlles que nos últimos anos se fixaron varias campañas de matriculación no conservatorio, tanto que dicía ahora a concelleira no propio auditorio, como se foi aos centros para enseñar os diferentes instrumentos para que a xente se apuntara. Tamén dicirlle e preguntarlles canta xente vai ao Conservatorio de Ourense, porque veñen facer a campaña e nós que estamos preto de Ourense, Ribadavia, o mesmo Xinzo, incluso a Llariz, teñen que ter as escolas de música e o conservatorio pola falta de servicio de cobertura que nos dá a cidade de Ourense, que, por certo, eso cubre a Xunta de Galicia, mentres o resto facemos un esforzo municipal importantísimo que hai que valorar. Polo tanto, pois, nós entendemos de que esta normativa cumple a lei, esta normativa é máis xusta que a última que se aprobou, e tamén entendemos que incluso se collemos a súa, eliminamos as irregularidades que nos dicía a valedora do povo e os servicios xurídicos, se pagaría
moitísimo máis, dende logo, do que se vai a pagar. Por lo tanto, nos entendemos que hai marxe de mellora e o que temos é que traballar. Esta é unha boa base, esta recolle as iniciativas que ao principio pois se falou e se amosou públicamente a intención de como queríamos que fora esta ordenanza, que é unha ordenanza máis xusta, e é o que se vai a aprobar. Nada máis e moitas grazas. Ben, votos en contra? Espazo común e bloque. Votos a favor? Sí, sí. Ben, pasamos ao punto do expediente 9215/2024, resolución alegacións á ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributario do servicio de abastecemento de auga potable, saneamento e depuración. Ten a palabra Sofía. Ben, pois esta é unha alegación que presentamos, como xa avanzamos no debate da taxa, en contra da suba da mesma. Ben, vou a ler a alegación. O acceso á auga potable é un dereito fundamental e calquera subida nas tarifas debería ser avaliada con extremo cuidado, considerando o seu impacto nas familias e nos colectivos máis vulnerables e na sociedade. Consideramos que os investimentos necesarios para mellorar a infraestrutura e os servicios relacionados coa suministración de auga son fundamentais para asegurar un acceso sostible de calidade. Con todo, estes investimentos non deberían recaer exclusivamente na cidadanía, especialmente nun contexto onde moitas familias se enfrontan dificultades económicas. A xustificación do aumento da tarifa basease no financiamento de investimentos e infraestructuras hidráulicas, obras que, pola súa natureza, alcance finalidade e corresponden ás competencias propias de outras administracións públicas e non deben ser repercutidas directa e exclusivamente sobre a cidadanía. Ben, nós o que pedíamos xa cando trouxeron a ordenanza ao pleno, era que non lle calcaran a veciñanza do Carballiño todo. Levamos co contrato da auga, un contrato moi polémico, que seguirá sendo polémico, dende o principio, pedindo que, por favor, se busque financiación externa para esos investimentos que hai que facer. Ben, o ano pasado, vostedes presentaron, xunto con outros concellos, presentáronse para ter as axudas do PERTE. Decían que isto iba a estar incluído dentro do contrato, que iba a ser unha boa nova, porque así, desa maneira, se iban a financiar. Bueno, contáronos aquí un rollo que, non sei, nas comisións outro rollo, pero eu agora o que lle pediría era que lle explicaran a veciñanza do Carballiño o seguinte. Vai perder o Concello do Carballiño máis dun millón de euros do PERTE por duplicar conceptos na licitación de abastecemento da auga? Porque temos, por unha parte, no estudio económico, aproximadamente, entre o que presentaron no PERTE e o estudio económico, un 67% máis ou menos que está duplicado. As actuacións que están duplicadas son: atópanse na mellora da rede de distribución en baixa, valorada en máis de 427.000 euros, investimentos clave do PERTE que tamén figuran como parte do paquete de obras exixidas na nova concesión, o mesmo ocorre coa digitalización das redes de saneamento e depuración, unha actuación de máis de 556.000 euros, e que, segundo unha análise técnica, xa se recolle un 50% no contrato municipal. A duplicidade tamén afecta a modernización cartográfica e numérica das redes de abastecemento e saneamento, cun custo estimado de 82.000 euros, contemplada igualmente no anteproxecto do contrato, e non son casos illados. Están plans xa existentes como de emerxencia ante as secas por 12.200 euros e os protocolos de vigilancia de calidade da auga, que se volveron a incorporar á licitación a pesar de estar en vigor ou ser financiados previamente. Isto é algo que nos preocupa, porque ou ben lle van regalar 1 millón de euros á empresa, que non vai a ser o caso, ou ben van a perder isto, porque cas explicacións que temos ata de agora, señor alcalde. Agora, se vostede non lo explica con claridade, eu estaría encantada de quedar tranquila de que vamos a recibir o importe do 1,5 millón de euros do PERTE e vamos a buscar financiación
para que non suba a taxa da auga. Entón, neste primeiro turno, pois nada máis agardando polas súas explicacións, claro. Bueno, eu vou me ceñir á alegación que é a que presentamos e a que vamos a resolver. Que o concurso de agua está sendo un espectáculo nacional, eso xa non é cousa miña, é cousa vosa. Hai unha decisión política que toma o Concello de Carballiño, que toma o Goberno. Unha decisión política, non é técnica. Que agora aquí dice la tesorera, dice la secretaria... No, aquí estamos falando de política. E hai unha decisión política que toman o Goberno do Carballiño, que é que, cando remate o concurso, os veciños de Carballiño van a pagar un 35% máis do precio da auga. Eso é indiscutible. E o ciudadano que lle interesa non é el artículo 1 del apartado 2. Saben, pago máis ou pago menos? Pago máis. Van a pagar máis, un 35% máis. Isto era inevitable? Non, era evitable. Porque a maior parte desta suba é porque se mete no contrato unha serie de obras que en vez de pagalas que nas ten que pagar o Partido Popular, a Xunta de Galicia, Aguas de Galicia, eran quen tiñan que pagar as obras de infraestructuras, como pasan de Carballiño, como le han pasado toda a vida, pois o Concello e o Goberno impútalle esas obras ao precio da auga. Verdad? Que fácil. Non fai falta, oiga, dice o informe técnico que hai que desalegar, que hai que desestimar a alegación. Home, claro, porque o informe técnico dice que cando hai maioría absoluta, quen decide é o que ten o Goberno. Non fai falta ser moi listo para decir é que a lei dice que o que ten maioría absoluta manda. Claro que mandan. Que estamos falando aquí? De pedirlles unha decisión política, que era, pidámoslle á Xunta de Galicia, a Augas de Galicia, que financie parte destas obras, e xa non a teñen que pagar os veciños. Señores do PP, Xunta de Galicia, Augas de Galicia, a ver, alcalde, se a mellor non o sabes nin te recorda, porque eu non... Canto leva invertido Aguas de Galicia no Concello de Carballiño nos últimos 10 anos? Abastecemento, saneamento e depuración. Eu creo que 0 euros. Señores do PP, 0 euros. A Xunta e o Partido Popular levan maltratando a Carballiño sempre. 0 euros. 0 euros. Pero é que non invirten no resto dos concellos, financian o 100%. Abastecemento, depósitos, traídas, todo, depuradoras e máis. A maior parte de depuradoras de grandes vilas non a pagan os veciños, pagan os propios servicios de Augas de Galicia que asumiron eles os costes. Por lo tanto, a dúda era, políticamente, hai que elixir entre se paga a Xunta ou se pagan os ciudadanos de Carballiño. Ustedes elixiron que paguen os ciudadanos de Carballiño. Non quero entrar en máis. Nós que lle pedíamos en esta alegación? Pois que da mesma maneira, non me meto eu aí que ten que ser o alcalde, da mesma maneira que se hai unha duplicidade de concurrencia, ao mellor se poden cambiar unhas obras por outras para que non pase eso, porque o dice o pliego técnico, non hai que ir máis alá. O que se podía era buscar unha fórmula para ter un compromiso coa Xunta de Galicia e dicir, Aguas de Galicia, dótenos usted para o próximo ano ou 2 anos, pois esta cantidad de diñeiro. E entonces non a pagarían os veciños de Carballiño. Por lo tanto, señores do PP, bla, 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 euros, 0. Inversións en Carballiño, 0. Enchufados que traballan no PP en Carballiño, todos. Pero eso hai cartos. Non, todos. Se queren fadolle unha lista dos que pasaron por aí nos últimos 15 anos e le dio aos seus familiares cantos están traballando na Xunta ou na Diputación. Fagolle unha lista, non sei se me chegará esta libreta. E vostedes dos que están aí, pois xa veremos dentro de 5 anos onde están. Para iso o PP funciona moi ben. O PP en Carballiño funciona moi ben no Departamento de Traballo de afiliados do PP. Pero pasta para Carballiño, 0 euros. Para Ribadavia hai, para o Barco hai, para Santiago hai, para todos os sitios hai. Para Carballiño, o PP, 0 euros. Bueno,
Remato a miña intervención porque sei que non o van a estimar. A ustedes dalle igual. Ustedes, isto sonalle a chino, veñen aquí a falar de que non saben e tal. É unha pena, Paco, os que estades no goberno, que lle calquedes para os próximos 20 anos unha subida do 35% aos veciños que eu entendo, e nós entendemos legítimamente. Isto é falar de política, que ese diñeiro o tiña que poñer quen lle pon a todos os concellos, que era Aguas de Galicia e a Xunta de Galicia. Nós o que pedíamos, oye, se queda unha posibilidade que lle dedes unha volta, pero sabemos que non lle vades a dar. Bueno, nada máis. Sí, son eu. Faime gracia a Pachi falando de enchufados, que é o rei do... Usted meteu a medio mundo meteu no enchufado. Perdona, a familiar ningún. Ningún. Vos, fillos, cuñados, irmãos, sobriños, primos de demais familia. Eu cando falou, cando falou usted, eu non dixe nada, a ver se ten un poquillo de educación e por lo menos respeta o turno de palabra. A ver se por lo menos, eu dixo moitas barbaridades e deixeno falar. Pois aguanta un pouco, xa ten unha edad para aguantar. Bueno, desde o primeiro momento que entramos, non sei o que pasou antes, a verdade, o PP entendo que é un partido político igual que os demais, e que pudo haber moita xente que fixo cousa, pero de ustedes sí que sei seguro que tuvo problemas de enchufismo e moitos. Aquí no Concello tuvo varias denuncias, e tuvo varios problemas, eso sabe todo o mundo, non é como inventei eu, non. Por favor. E el chamou yo mesmo. Joder, é que tú só os coitas o que queres. Ou te hasta pon deste lado ou deste, non sei. Por favor. Bueno, e por iso vos digo que deixademe falar, igual que eu deixo falar os demais. Por favor, no segundo turno xa ten Pachi para dicirle o que queres. Bueno, desde o primeiro momento falamos con a Aguas de Galicia, pedímoslle os depósitos que son casi 1,5 millón de euros, fomos a pedirlle a ver se nos podían axudar a facer os depósitos, que é a inversión máis importante, e pedímoslle en todo momento axuda para poder desenvolver este proxecto que temos entre maus. A Aguas de Galicia recibinos, estivemos con eles e temos a constancia de que nos vai axudar no momento que se axudique o contrato de auga, quedou en axudarnos no que é nas inversións. A ver, se é verdade ou non, pois hai para que esperar. Eu estou convencido de que sí. No Concello de Carballiño, as últimas subvencións que se pediron de saneamento e depuración viñeron aprobadas no ano 2024, se pode velas na plataforma de contratación, e foron adxudicadas por Aguas de Galicia. Hai dúas, poden velas e están adxudicadas, o sea, de cero patatero, nada. Pero bueno, podemos, eu digo yo con datos, pode entrar na plataforma de licitación e pode ver as dúas. Logo, explicar o que é a Directiva Marco da Auga, unha directiva da Unión Europea que fala do ciclo integral da auga. Que é o ciclo integral da auga? É abastecemento, saneamento e reutilización. A partir da hora, a Unión Europea pois mete o que é na mao dos concellos e de gestión da auga dunha forma moi importante e obriga unha serie de cousas que son moi importantes para o que é o tratamento da auga. Captación, regulación, transporte, tratamento, almacenamento, distribución, alcantarillado, depuración de aguas residuais, tratamento de fangos, aproveitamento de biosólidos e, por último, o novo que é a reutilización. E, por último, falar dun equilibrio económico-financiero que nos pide autosuficiencia, que todo o que se gaste pague o servicio que se faga, que o pague o contribuinte. Oblíganos as directivas da Unión Europea a subir este servizo e decirlle que no pliego esta subida viña no pliego de prescripcións e en todo momento estuveron a favor, votaron a favor. Por eso que ahora é extraño que estén totalmente en contra desta subida. Para nós reconocemos que é unha subida para a veciñanza dentro da agua, pero é un servicio que contamos que mellore moito e vamos a estar encima del para que realmente sea un servicio bo e que faga un servicio para a veciñanza importante. Moitas gracias. Gracias, Pepe.
Bueno, aí hai varias partes, vou empezar por contestar a Sofía as súas preocupacións en canto ao perte de auga, pois, para que se faga unha idea, van 9.000 contadores no pliego da concesión de auga e co incremento de paciños, de tal, todas esas obras que van, pois necesitaríamos xa 10.000, aparte de o número de casas que se fan, pois o ano pasado en torno a 30 e a verdade que agora vamos como unha moto. Solo eso por unha parte. Por outra parte, como ben apuntou Pachi, no propio pliego se recolle a posibilidade de mudar o tipo de obras e de inversións no pliego da auga, co cal sempre utilizaremos antes o do PERTE. Entonces, por esa parte, eu creo que non hai que preocuparse. E logo, bueno, hai unha realidade que, bueno, é verdad que no 24 hubo inversións Pepe, pero, bueno, foron de pequeno calao. Quero dicir, non é para a categoría dunha vila como Carballiño que temos unha problemática para que nos fagamos unha idea de redes que chegan ao rural prácticamente da época de Javier Perea e de Argimiro Marnotes. É dicir, que sempre é un sistema no que vai haber que estar invertindo e vamos ter que melloralo. Despois estamos nun contexto europeo, no que non vou entrar xa en explicar o ciclo integral da auga, pero sí decir que hai que facer un cumplimento de unha serie de premisas que marca Europa. E unha delas é que o servicio non pode ser deficitario, ten que cubrirse. Neste momento, como ben sabe, o déficit que ten o Concello é prácticamente en torno a 1,5 millón de euros o ano. En torno a 1,5 millón de euros. Este acordo aprobámoslo por unanimidade prácticamente no pleno. Penso que vostede abstúvose. O resto, aprobamos esta suba, non é unha cousa... Esa é a realidade. Entón, bueno, eu creo que en canto a decisión política, sí, é unha decisión política. Eu creo, no propio informe da interventora, di, óyese, o tramo máis baixo na cidade de Ourense pasa a 0,88 metro cúbico e no Carballiño vai pasar a 0,20. Casi un 80% menos que na cidade de Ourense. Ca escala de economías, que supón 100.000 habitantes, no que está xenerando un coste por litro moito menor que no caso do Carballiño. Entón, bueno, evidentemente, como todo é criticable, pero, bueno, hai premisas que non podemos olvidar e que son de futuro. Primeiro, este prego penaliza os grandes consumos. Este prego favorece o uso sostible da auga. E, bueno, despois, evidentemente, é un tema xa no tema do concurso de todo eso, no que os intereses que se xogan aí son moi grandes entre as empresas. Evidentemente, se me pregunta ahora cando vai entrar en vigor pois diríalle, non sei, nin o tipo de alegacións que vai haber, aí vai andar todo o mundo cos seus equipos e non lle sabrei dicir, pero podo dicir que, bueno, é unha suba aprobada mayoritariamente polo Pleno, no sentido de que aprobamos esas cláusulas técnicas e económicas xa iban incluídas e non se preocupe no tema do PERTE no sentido de que, primeiro, podese cambiar no propio tal e, segundo, é necesario. Ojalá tuviéramos esa inversión continua de todos os anos, 100.000, 20.000, 200.000, que nos permitirá estar noutro nivel, pero realmente temos un sistema de depuración está bastante ben, hai que dicirlo, si se fixeron inversións, o de depuración ou de depuradoras, o de saneamento. Pero, bueno, o de abastecemento, evidentemente, o que lles decía, temos redes que prácticamente desfanse na man. Ahora mesmo, pois, a rede que acaba de romper na Calvo Sotelo, pois é papel. Xa vamos facer unha inversión de urxencia ao propio Concello de en torno a 50.000 euros para ese tramo todo, modificalo e poñelo en ferro, e aí vamos a solicitar tamén, xa solicitamos axudas á Consellería. Estamos incluso no que é a propia
Estrada de Ribadavia en negociacións para facernos cargo dela e que nos repoñan todos os servicios e pasa a titularidade municipal. Neste primeiro turno non teño máis que dicir. Ten a palabra Sofía. Grazas. Ben, bueno, nós o que pretendemos é que, como decía ao principio, é que non recaia todo sobre a veciñanza do Carballiño. Parécenos que unha suba do 35%, pois que unha suba moi elevada. E, de feito, a tesoureira no seu informe o que di é que a subida das tarifas están xustificadas no estudio de viabilidade do servicio e os investimentos do servicio propostos no contrato debe asumilos o adxudicatario, que recuperará a través dos ingresos obtidos da súa xestión. Entón, a ver, si nós o que facemos é, porque claro, o portavoz do Partido Popular di que fomos pedir e que nos reunimos, eso é certo, porque fotos hai un montón. Ahora, por moito pedir, pero se non nos dan nada, haberá que modificar a forma de pedir porque non é a axeitada. Porque vemos no periódico todos os días como outros concellos pois conseguen, pois eso, un depósito, unha depuradora, o saneamento no rural, consiguen, importes importantes. Porque non é decir, bueno, non sei, non deu vostede as subvencións que conseguiron, non deu os importes, nin as detallou, non sei canto é. Pero cousas importantes non, porque non saliron na prensa. Eu estou segura que se fora algo superimportante para o Carballiño, irían todos ali facer a foto. Porque entendo que lles gusta. Entón, home, dache a risa, fostes novo inaugurar un contenedor que non funciona. Home, por Dios. Home, que, en fin, é que as buscades pola mão, de verdad. Ben, posibilidade de mudar as obras. Pois, por favor, vamos a entre o PERTE, si temos aí ese 1,5 millón de euros, si podemos conseguir financiación de Augas de Galiza, se podemos conseguir financiación por parte da Xunta de Galicia nos seus orzamentos, pois entendo que vai a ser moi beneficioso para Carballiño. E iso é o que pedimos durante todo este proceso do contrato. Non pedimos outra cousa. Entón, bueno, está nas súas maus. Isto, en todas as intervencións, repito o mesmo. Vostedes son os que gobernan, vostedes son os que teñen que materializar as propostas que nos venden e o fume que nos venden, porque, claro, é moi fácil decir todos os días que vamos a facer, pero despois vemos como pasan os días, como xa vai alá o ecuador do mandato e no Carballiño obras importantes e que cubran as necesidades que temos, pois hai poucas, e unha delas é a da auga, porque a rotura non é só no Calvo Sotelo, que está todo para cambiar. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sofía. Pachi. Bueno, moitas gracias, Paco. Vamos a ver. Para que a xente do Carballiño lle quede claro, o precio da auga decídese hoxe. Decídese hoxe. Este acto administrativo de votar, vamos a decidir se sube o 35% ou se habilitan outras vías. O goberno, formado por o PP e por o PSOE, decide hoxe, cos seus votos, que se lle suba a agua o 35%. Este é un feito administrativo indiscutible. O que pasou, non? Este é o que digo. Por lo tanto, vostedes van desestimar unha alegación contra que se suba o 35%. Vostedes van a consolidar que os ciudadanos, unha vez que entra en vigor o contrato, paguen un 35% máis. Segundo tema. Señor, intentarémolo. Vostede é o señor intentarémolo. Pois o señor intentarémolo voulle dicir, intente o mellor, porque por ahora todo o que lle mandan para o Carballiño é calderilla. Pabellón polideportivo, 100.000 euros. Pabellón polideportivo de Ribadavia, 1.300.000 euros. Plaza de Abastos, 20.000 euros. Non dá nin para poñer unha porta. Non, máis. Bueno, pois unha porta e media. Non, unha merda, unha merda. Perdón. Son 400.000, Bueno, o que está firmado por vos
Tal, o intentarémolo intentaremos 400.000, pero temos 20.000. Pero así todo, mira, Paco, vouche dicir a ti, vou falar para o goberno socialista, que sodes os que estades aí porque vos votaron. Sabedes cal é o discurso do PP? Fotos as que queiran. Pasta hasta que estemos nós, nada. Ese é o discurso deles. Ese é o discurso que contan nas consellerías e é o que lle din, mira, mentras estén eles, vamos ali e facemos as fotos. Pasta cero. Cando nos den a alcaldía, xa miraremos se lle damos nosa pasta para o Carballiño. Por lo tanto, máis alá de traicionar o Carballiño, que iso é traicionar o Carballiño, creo que estades facendo un flaco favor. Eles non queren que este goberno en este ano teña obras nin teña pasta, porque non hai que ser moi listos para que se cumplides o pacto irregular e ilegal que tendes, eles van intentar que as obras se fagan cando lle des a alcaldía a eles. Ese é o xogo. Será, despois, xa vos digo como acaba o xogo. Nin lle dan a pasta agora, nin lle dan despois. Pero, en todo caso, vamos a acabar con eso. Eu que vos digo, señores do Partido Popular, é vos sodes responsables da subida do 35% da agua. E, para rematar, porque creo que xa está o tempo fora, mira, o único dos que estamos aquí, todos, que ten unha sentencia favorable de que non enchufou a nadie son eu. E cando burronades na sede do PP o próximo día, conta os que traballan para a Diputación, para a Fundación Comarcal, para a Mancomunidade e para todo, estades aí metidos o 90% dos que estades xunto na sede do PP. Nada máis e moitas gracias. Pepe. A ver, Pachi, si vemos o Concello, o sea, chegaches ao xulgado por algo, me imagino que non chegares... Porque me denunciou o PP. Bueno, por algo sería, me imagino, o juez non, o sea, porque che denuncia non chegas a un juicio, ten que haber un fiscal e a ver, uns inicios razonables por uns indicios por algo. Por favor, eu cando estuve falando Pachi, intentamos que non falara, o sea, respetar... Elvira non calou un segundo cando estaba falando Pachi. Non vou dicir, estaba aí rosmando todo o rato. A ver, vamos bueno, a... sigue. Acaba, Pepe. A ver, si me deis. Pero Paco, dillo tamén a ela. Xa lle dixen, xa mandei calar. Bueno, pero pues fíxeme en tanto caso como a ti. Tranquila que porque lle diga algo non vai pasar nada. Non creo que aguanta ben, que ten longo para ser moito máis. O que dicíamos, bueno, non quero entrar nestas cousas. Sí, vamos a aprobar nos cos votos nosos do PSOE e cos votos vosos de fai antes de que estuverais... No. Aprobádelo vos. Non nos. Vos. Nos vamos votar en contra, a ver se o entendes. Acabaches ou queres seguir, non sei. Pero, por favor. Por favor, déxame falar, home. Veña, vamos a acabar, senón... Claro, a ver se veis basta falar. Basta pedir a celeridade para poder ir en tempo. Nos vamos a intentar, o sea, vamos a aprobar esta suba porque... Por favor... Erika, un poquinho de educación, home, xa que estás aí, home, un poquinho de educación. A ver xa temos, home. O que che dicía, sí, é verdad, vamos a aprobar a subida das tasas da auga, porque son necesarias. E marca a lei europea que dice que o servicio que se fai hai que financiar de alguna forma. E esa é a forma. Podes venderlle a xente que somos nós os que vamos a gañar cartos e vamos a enchufar a todo Cristo. Sí, podes vender eso. Pois o tempo nos dará razón e xa se verá. Vale, moitas gracias, seguimos con pleno. Bueno, eu xa para rematar, evidentemente hai unha suba, evidentemente é unha suba que aprobamos nun momento, cando se fixo o estudio económico de viabilidade, e xa feito o concurso que non vamos a dicirlle ahora, non che damos eso. Eso xa sería rizar os rizos, xa estamos prácticamente obligados. Entón, bueno, sí, é unha suba que é unha realidade e eu creo que incluso é necesaria. Xa insisto, no sentido da sostenibilidade. 0,20 metro cúbico é un prezo razonable. Pensade que un hogar está a consumir en torno a 3,
4 metros cúbicos. Estamos falando de 0,80, básicamente. Depende, se non regas e tal. O que é o consumo de auga, claro, habrá que empezar a racionalizar que a auga da Tereida non é para encher piscinas, que a auga da Tereida non é para regar as patacas, etc. Entonces, bueno, eu, evidentemente, eu creo que é unha medida progresista, ambiental e de futuro, co cal vamos a votar con conciencia, con plena conciencia, a favor. Votos en contra? Votos a favor? En contra de desestimar a Oh, alegación. Ben, importaríamos pasar a moción de ESCO do Parque Empresarial? Pregúntelle a Sofía. Non No, ten. digo porque vou na defender eu e teño máis datos. Vale. Na, pasa xa, pasa... Pódese cambiar Sí, durante o pleno. xa miramos legalmente. Vale. Bueno, Ten a palabra Adolfo. Bueno, lévala ti, Adolfo. Sí, lévala ti. Sí, levo eu. Así casi vos vou pedir que despois fagamos renglón seguido ao transfugismo, porque non ten sentido facelas se non estás ti. Eu non teño problema. Claro, Paco, é que... Non teño problema. No, pero... É obvio que fala un pouco da túa situación e demais. No, eu non son transfuga nin... Bueno, máis, para eso tenemos a moción, para que se aclare. Vouche votar a favor. Fantástico. Pois mira, mellor ainda. Ben, tema parque empresarial. Vamos alá. Bueno, non faría falta ou non debería facer falta explicar por que é fundamental que se amplíe o chan empresarial do Carballiño. Fai moitos anos que prácticamente non hai parcelas. Todos somos conscientes de que hubo importantes empresas e grandes empresas que podían ter creado moito emprego no Carballiño, empresas logísticas, que pasaron de largo por non haber... Respecto ao teu compañeiro, por lo menos. Por non haber chan onde ubicarse. E sabémolo tanto que cando chegou vostede ao goberno, por certo, noraboa, 10 anos de alcalde xa, que é unha cousa a conmemorar. Para o Carballiño non é tan noraboa, pero para vostede entendo que sí, polo tanto hai que darlle. No 2015, cando chegou vostede á alcaldía, afirmaba que a ampliación do parque empresarial era prioridade absoluta. Total. Estamos no 2025 e estamos prácticamente igual que estábamos. Hai un proxecto dunha ampliación de 120 hectáreas, ou un anteproxecto, porque nin proxecto de momento, que é realmente en Maside, 100 hectáreas en Maside, 20 no Carballiño, pero é que levamos escoitado tantos anuncios, levamos escoitado visto tantas fotos, oféndense polo das fotos, pero aquí veo o señor Rueda, fai pouco, vendernos o parque empresarial. Pero é que hai roldas de prensa de vostede no ano 2021 e 2022 co director xeral do Instituto Galego de Vivenda Solo anunciando que era prácticamente inminente, que estaba todo prácticamente feito. Está aí a hemeroteca. Fotos e noticias. Falando do parque empresarial, levamos unhas 7.000, 8.000. Pero metros ampliados nos últimos 10 anos, desde que vostede é alcalde, levamos 0, igual que a inversión que decía vostede antes de Augas de Galicia. Entonces, xa que Maside leva a iniciativa, xa que nos anunciaron, é a terceira vez que traemos unha moción para intentar saber como está o tema do parque empresarial. E isto me leva ao último punto. Vamos a ver, señora secretaria, creo que o comentamos na comisión. Entendemos que no Concello do Carballiño ten que haber un expediente. Ten que haber un expediente sobre a ampliación do parque empresarial, cos trámites que serán feitos desde este Concello. No día da comisión comentámoslo, póñannoslo a disposición. Aquí chegamos a pleno sin saber nada, e sin ter un só documento. É dicir, eu a día de hoxe, hai dúas opcións. Ou vostedes se saltan a lei á toreira, que é o que pasa realmente, que lles dá exactamente igual que a oposición teña información ou non, responsabilidade, por certo, dos técnicos tamén, que son os que teñen que velar porque se cumpla a legislación neste caso, e non se cumple nunca, ou temos que pensar que non hai nada de nada. Verdad que hai un expediente, alcalde? No. Como non hai un expediente? Quereme dicir que no Concello do Carballiño vostede anunciou 50.000 veces a ampliación do parque empresarial. Aquí asinouse un convenio con Maside para facelo. Habrá un expediente, non? Vamos a ver, é un parque supramunicipal que leva totalmente a Xunta de Galicia. Na que os concellos poñemos o suelo, entre comillas. Vale, e para poñer ese suelo non hai un... Pero, señor alcalde, non hai un expediente en todo o Concello do Carballiño sobre a ampliación do parque empresarial. Nada de nada, ningún convenio, nin hai nada de nada. Oxe, a día de hoxe non hai nada. Informes, contextoche... Pero cos informes teñen que estar nun expediente... Bien, pero, eu estou interpelando, xa me contestará cando vostede queira, pero estoulle dicindo, evidentemente, nós temos que vir aquí agora e vostede dinos, non, hai unhos informes. Eu teño que ter eses informes para poder aquí no pleno expresalo, para poder opinar sobre eles. Están obrigados a poñernos esa información a dispor, non o fan nunca. E estamos fartos.
Porque despois traemos mocións sobre a transparencia e os 11 se enchen a boca e se indignan cando decimos que non son transparentes. E non nos contestan a nada, non nos respostan a un puñeteiro escrito, non nos dan a información dos expedientes. E hoxe vamos a falar do parque empresarial e o alcalde vai sacar ese pase torero que ten, vai decir dúas cousas que lle parecen técnicas, porque aquí o Concelleiro de Cultura é técnico do gas, aquí calquera pode falar do que lle queira. Entonces, temos lo que crer e punto pelota, pero que non é así, é que a administración é máis seria, é que o pleno do Concello do Carballiño ten que ser máis serio. É que ten que ser moito máis serio, é que non pode ser que fagan o que lles dá a gana. Que teñan maioría absoluta desde que se enamoraron, pareceme ben. Pero nós temos dereito a facer o noso papel e a que se respete o noso traballo. Entonces, alcalde, se me di que hai un só documento no Concello do Carballiño, retiramos a moción, como xa fixemos moitas veces, e traémolo ao pleno que ven, se pode ser cos datos, que é a súa obriga legal. Nada máis. Sofía. Grazas. Bueno, pois o acordo da moción o que pide que se convoque unha reunión de toda a corporación coas partes implicadas para dar conta da situación actual do proxecto de ampliación do parque empresarial. Home, penso que todos estaremos de acordo en ser transparentes, en... porque... Temos comisións de industria todos os meses. Sí, bueno, vamos a ver, señor alcalde, xa antes fixo, e agora estou no turno de intervención, entón, vamos a ver, fixestes referencia ás comisións. Eu pediríalle que gravaran as comisións igual que gravan os plenos para que a veciñanza do Carballiño vexa as explicacións que nos dan. Que houbo momentos en que a preguntas que se lle fixeron, e esta fixena eu, me respostaron abstención para pleno, o equipo de goberno. Jesucito de mi vida. Entón, vamos a ver, información temos a xusta e necesaria porque buscámonos a vida. Entón, pero eu xa non, con respecto ao parque empresarial, que é do que estamos falando agora, xa non é que lle trasladen a información a Sofía, nin a oposición, é a veciñanza do Carballiño. É fundamental que se amplíe o parque empresarial. Decía vostede na campaña, señor alcalde, que xa empresas se puxeran en contacto con vostede, que querían asentarse aquí pola situación que temos. Entón, ten que entender vostede a preocupación que temos para que todo sexa o máis áxil posible. Vostede conseguiu unhos socios de goberno que din que na Xunta teñen barra libre e que van a traer pa aquí todo lo habido e por haber. Está por ver, porque sabemos o que trouxeron. E repito, quedan 2 anos, quédalle un ano a vostede e outro ano a eles. A velocidade que traballan, vamos ver o que sacamos en limpo. Entón, penso que non ten nada de malo que pidamos información e transparencia. Non ten nada de malo. E se aínda por riba vostede está dicindo que é algo que leva a Xunta, porque a última vez que estuvo aquí o señor Rueda, porque, bueno, agora alporizaránse os da outra banda, porque eu asistín ao acto que me convidaron a primeira vez, asistín ao acto, e o que veu ali, non sei que veu contar, porque realmente veu vender que vamos a facer. E non sei, porque este señor veu no 2024 e decía que destacaba a posta en marcha este ano, eu non sei, este ano, referiríase a 2024? Non, sería o 25, ya. Non, eran... Foi o 16, O 16, que? Non, o 4 de setembro do 24, é unha nota da Xunta. 16 do 12, Non, o 4 de setembro. perdón. O 4 de setembro. O 4 de setembro. Que poría en marcha este ano a gratuidade de máis de medio millón de metros cadrados de solo empresarial durante os 8 primeiros anos. Dixo eso, verdad? Referíase ao 24. Bueno, pois estamos en maio do 25 e seguimos como estábamos. Entón, bueno, delle caña ali aos seus socios e dígalle que espabilen un pouquiño. Nada máis. A ver que... Quen é? Pepe. Vale. Desde este Concello estáse seguindo en todo momento o que é o PEOSE. Que é o PEOSE? O PEOSE é un plan estrutural de ordenación do solo empresarial do Parque Empresarial Carballiño-Maside. Vale. Este PEOSE está adjudicado a unha empresa que se chama Otima
estamos falando que toda esta tramitación administrativa está levando a Xunta. Nós o que estamos facendo, estamos tendo reunións con eles, que a Dirección Xeral de Industria e Solo e con Xestur, pois mensualmente tuvemos 2 reunións e estamos falando con eles, eu polo menos estou falando con eles en todo momento, para calquer duda que teñan e poder facer que isto vaya adiante o máis rápido posible. Nos, na presentación que hubo unha xubilación despois a empresa Optima de máis de €500.000. €500.000 para este ano. O Parque Empresarial vai costar moito máis para a redacción do POS. Vale, este POS que pois é o que están facendo é pedindo todo o que son, pois, por exemplo, vamos a decir, estudio de tráfico están facendo, ca AXI, están ca Confederación Hidrográfica polas sectoriais de diferentes, pois tanto Confederación como Patrimonio, como sei que van tendo diferentes dentro de informes hídricos que fan falta, solicitud de características de concesión de auga, de patrimonio encontrar unha serie de cousas, e vamos tendo reunións para ver o que verdadeiramente o que quere Carballiño. Nos, no primeiro reunión que tuvemos, fomos ali, co arquitecto, o alcalde, fun eu, e fomos ca necesidade de pois conseguir solo dotacional na zona de Carballiño, pegada a onde está, que é a zona de Uceira. E aí conseguimos que nos fixeran caso, eu penso que foi unha boa actuación, e chegamos a xuntar todo o suelo dotacional que hai na Uceira, o do colegio, o campo de fútbol, pois aí vai 30 e pico mil metros a maiores que van a ser para o suelo dotacional, e vai se xuntar toda unha serie de suelo dotacional moi importante. Bueno, pois iso foi unha das labores que fixemos. Eles sacaron no BOE unha serie de cousas que van tramitando, está na tramitación do POS este que chaman, pois están tramitando. Están collendo todo. Hai tamén un documento ambiental que están sacando, pero vai todo a través da Xunta. Nós o que estamos intentando é que vaya o máis rápido posible e axudándoles en todo o que podemos. E seguimos en eso en todo momento. Sabemos que hai, por exemplo, encontraron algún xacemento arqueológico que teñen problemas ca evacuación das augas, sei, porque vamos preguntando, pero non temos ninguna información real hasta que se acabe o borrador do POS que nos van a presentar, contamos, que o mes que ven. E por eso, total transparencia, queremos que sea o mellor posible a Carballiño e o máis rápido posible. Hai moitísimas empresas interesadas. Podemos dicir, por exemplo, que a primeira parte, que a zona de Carballiño, contamos que sea a primeira que se ejecute, que non vai estar feita no ano que ven, seguro, nin no siguiente, seguro. Xa yo digo, non estamos vendendo fume, é unha tramitación moi complicada, para que vaya ben feita é moi complicada, son modificacións do plan xeral de ordenación municipal, non estamos vendendo que o ano que ven vai haber parcelas aí, non as vai haber, xa yo digo seguro, pero vai para diante, e estamos encima del totalmente. Moitas gracias. Ben, como decía Sofía, efectivamente, o 15 de setembro foi cando viñera o presidente da Xunta e o director xeral de Xestur a presentación e dixo que ese ano iniciábase os trámites de redacción do proxecto. É importante, dicía Adolfo antes, que era un plan supramunicipal no sentido de que unha vez que a Xunta asume eso, os concellos realmente vai ser un suelo da Xunta, vai expropiar a Xunta, vai levar a cabo a Xunta-venta, etc. Non é o mesmo, por exemplo, que o que foi o polígono industrial da Uceira, o inicial, que era unha iniciativa de carácter municipal. A segunda fase xa non, xa foi de Xestur. Entón, bueno, o 16 do 12, efectivamente, a empresa xudicataria presenta un borrador do posible POSE a Xestur, que é o encargado tal, e un documento de avaliación ambiental estratégica que
foi modificado a suxerencia do propio xestor pola empresa a principios de xaneiro. Esa é a primeira fase. Unha vez que xestor está de acordo no tema, pois o seguinte paso é reenviarlo á Consellería de Industria. Unha vez que a Consellería de Industria lle bota un ollo e analiza, pois empeza a pedir informes sectoriais. Antes de pedir informes sectoriais, no 18 aprobouse o Plan Básico de Patrimonio de Galicia, no que se incrementou dun xeito considerable os edificios protegidos. Para poñer un exemplo do Carballiño, pois nese plan autonómico incluíse a estación do ferrocarril, incluíronse unha parte importantísima das casas da rúa principal, incluíuse a fábrica de papel, incluíuse a Pena dos Namorados, e apareceu, pois, elementos novos. Fundamentalmente, nós tiñamos unha mámoa que está situada ao lado do Campo da Feira, que xa habíamos detectado nós dentro do Concello e xa lle anunciáramos. En Maside, na zona da Agro da Quinta, parece que hai unha explotación mineira dunha veta de cuarzo e ouro, seguramente ligada á explotación do lago, e eso, fixolle modificar o plan, igual que a maior parte da rede viaria, son pequenos afluentes, do Carrar desenvolvese en Maside. Co cal, o que si xa na nova delimitación reduxeron o ámbito de actuación en Maside, é dicir, os metros, mentras que o Carballiño se mantén intacto, porque xa iba metido. E despois, a partir de aí, pois serán todos os informes sectoriais. Unha vez con eses informes sectoriais, pediránnos a nos tamén informe como Concello, a nós e a todos os concellos da contorna, que tan pronto teñan o documento elaborado, supoño que nos lo mandarán, e en ese momento é cando teremos aberto un expediente e o meteremos aí. Os expedientes relacionados, Adolfo, co parque que temos era cando fixéramos aquelo da Mancomunidade de Auga, non sei se se lembra, e de maneira indirecta. E pouco máis, pero eu creo que o expediente do parque empresarial como parque empresarial non hai ningún, non? Vale, Adolfo. Básicamente, é esa a fase na que está, Ben, bueno, como sempre estamos coas actuacións indetectables. Fan, pero na realidade nada de nada. Está claro, despois da intervención do voceiro do PP, que nos di que, bueno, que si o que sabemos todos, non? Tampouco nos di nada novo, que en varios anos non vamos ter a ampliación do parque empresarial. O problema é que vostedes son cómplices do alcalde que leva 10 anos aí sentado dicindo que xa vai. 10 anos, Son cómplices, Diana, porque está aí sentado gracias a vos. Estáis sentado gracias a vos, non lle dedes voltas. Eso sabémoslo todos, o sea, tedes un pacto firmado para que siga sendo alcalde polo menos un ano máis. Por lo tanto, fará 11 anos, cando todo vai ben, cando Paco deixa a alcaldía, e irase sen que haxa nada do parque empresarial. E vostedes sodes cómplices de todo eso. É moi obvio. Pero, bueno, a ver, o do centro de saúde non sei de quen é culpa, pero hubo que enterralo nunha parcela da estación de autobuses e resulta que era unha presa tola e tiña que ser ali porque non había outra cousa. E aí seguimos, con todo estancado. Eu non vexo que avance o tema do centro de saúde. Por lo tanto, como digo, vostedes son os jefes das actuacións indetectables. Pero claro, é que isto é xa, pois non sei como definilo. Vostede entra de alcalde en maio de 2015, efectivamente fai 10 anos. Durante o primeiro mandato, pois, prácticamente non se moveu do parque empresarial, por que vostede non o consideraría prioritario naquel momento, e no 2019, isto é do 6 de xuño de 2019, fai 6 anos, vostede reúnese, porque empezou por SEA, non sei por qué, en Suelo Empresarial do Atlántico, que é onde vostede fora xerente ou delegado, ou jefe, vamos, un cargo de libre designación no que o puxeran, o enchufaran, se pode decir nos termos que estamos falando hoxe, e decía vostede, señor alcalde, Francisco Fumega, no 19, consciente da ocupación prácticamente total da área industrial, ten como un dos obxectivos prioritarios ampliar o espazo industrial e empresarial que permita instalar novas empresas. Urxencia. Os responsables municipais consideran urxente ampliar esta superficie, tendo en conta que se nestes momentos algunha gran empresa solicitase, solo non se podería atender a súa demanda. 6 anos despois estamos exactamente no mesmo punto, porque aquí non hai nada de nada con respecto ao parque empresarial. Entón, como comprenderá, a nós, como si temos claro que é unha prioridade, deixensenos de peoxe, pe mañá, pe non sei que, queremos cousas concretas de en que punto está, solicitamos unha reunión e que vostede faga alusión ás comisións ten delito, porque o respeto que lle ten vese moitas cousas, xa non vou entrar en detalles, pero bueno, porque, como vostede di, isto, polo tanto, vostedes non pintan nada, estáse decidindo todo entre Maside, a Xunta de Galicia e o Instituto Galego de Vivenda Solo. E como veciños afectados do Carballiño, e para poder explicarlle á cidadanía por que 10 anos despois de que
entrara unha persoa pola porta dicindo que isto era unha prioridade e seguimos internada, o que queremos é que veña esta xente aquí e non lo explique. Que haxa unha reunión da corporación coas partes implicadas, que é o que digo acordo. Entón, que veñan representantes da Xunta, representantes do IGUS, que veña o arquitecto do Concello de Maside e o alcalde, que son os que están llamando o peso técnico, e que non lo expliquen, porque vostedes aquí nunca foron capaces de explicarnos prácticamente nada máis alá desas teorías de actuacións indetectables. Xa casi ben, a Xunta xa está, pero, como ben apuntaba Pachi, aquí non cambiou nada. Levan un ano gobernando e as inversións e os avances brillan pola súa ausencia. Nada máis. Sofía. Ben, bueno, pouco máis que decir. Vamos a ver, votar a favor de manter unha reunión cas partes implicadas e que nos den explicacións para saber en que punto está e axilizalo, evidentemente, porque é algo importante ter chan industrial, que se asenten empresas, postos de traballo, porque vai a favorecer a economía da nosa vila, vai a xerar postos de traballo, virán familias novas a vivir aquí, teremos máis nenos, teremos moitas máis cousas que o que precisamos no Carballiño, pero claro, si seguimos ao mesmo ritmo, pois, bueno, xa estaremos todos xubilados, sin o centro de día, xa non poderemos nin ir ali, se seguimos así, vamos a estar nunha situación bastante penosa, en unha residencia privada o que a poida pagar, porque públicas tampouco hai, entón, o futuro, bueno, non é moi... Iba a decir que o futuro era negro, pero despois vai intervir o señor Fernández dicindo é que o ve todo negro, señora Sofía, veo todo negro, entón, bueno, vamos lle dar un pouco de luminosidade e vamos a confiar en que van a axilizar os trámites para o parque empresarial para que poidamos ter máis empresas e máis postos de traballo, nada máis. Gracias, Sofía. Pepe. O que dicíamos antes, seguimos mantendo, o sea, para nós é importantísimo que vaya para diante este plan, é fundamental para o Carballiño, para o Partido Popular, penso para toda a corporación. Non vemos necesario ahora mesmo ninguna reunión hasta que salga o documento de verdad. Cando salga o documento de verdad é cando podemos... É o vosso documento, non é o do Carballiño. Non é meu, que eu non o fago, faino a Xunta, non é meu. Cando falar de cousas que non... Eles van, antes da aprobación dese plan, presentan anteriormente. No momento que o presenten, é momento de reunirse, se queredes, que informemos. Eu non teño ningún problema informarvos do que me preguntedes e se tedes algunha dúbida hasta podo chamar do que queirades. Podelo creer ou non, pero non teño nada que ocultar a nadie. Ahora mesmo falar dun borrador que están pedindo informes sectoriais a un montón de xente, saliu no BOE, por exemplo, algunha cousa deste POSE, é público totalmente. No momento que estén todos os informes sectoriais e digan a modificacións que poda haber ou algo, pero ahora mesmo unha reunión non ten sentido para nada. Cando teñan algo en firme é cando podemos decir isto podese modificar, isto non. É o que pensamos nós, é o que vamos a defender e vamos a votar en contra desta comisión. Gracias. Ben, primeiro unha cuestión de matemáticas. Do 19 ao 25, a comenzos do 25 van 5 anos, non van 10. 6, do 19 ao 25 van 6. A comenzos do 25 van 5. Ben. Do 19 ao 25 van 5. 5 e 2 meses. Así salen as contas despois. 5 e 2 meses. Porque non foi no 19 ao principio. Ben, efectivamente, conto a historia, fomos a falar con SEA, Suelo Empresariado Atlántico, gracias á presión con SEA conseguimos que Xastur se movera e se sentira obligada a mover ficha, moveron ficha e, pois eu non me atrevo a dicir nin pa o mes nin en 2 meses, pero pronto, en breve tempo, espero que teñan finalizado o informe, aí é cando non lo pasarán e terán vostedes presencia, pero non nos engañemos. Aquí hai que expropiar, que levará un ano ou ano e pico, hai que urbanizar, unha vez expropiado, etcétera, etcétera, etcétera. Evidentemente, é un proxecto, pensade, que o Parque Empresarial de Uceira levou 12 anos a executalo. Ojalá o executáramos en 5 ou en 6, pero esa é a realidade.
na expropiación habrá quen está de acordo, habrá quen proteste, habrá quen teña que ir ao xulgado, etc. E, ora, teñen a completa seguridade de que tan pronto teñamos o plan para alegacións, pois estará a súa disposición, porque cantar máis alegacións, cantar máis propostas, cantar máis tal, millor vais enriquecer o documento e millor vai a sair, evidentemente. Pero xa digo, eu non xa o dixen en varios sitios que non é un proxecto para esta corporación. Bueno, votos en contra... No, quédame un minuto para o peche. Quédame un minuto para o peche. Quédame un minuto para o peche. Cando me diga o... Xa, sí. Ben, en primeiro lugar, alcalde, a súa reunión en SEA foi o 6 de xuño do 19. A semana que ven pode celebrar os 6 anos. Está documentado na prensa. Pero non son 10. E despois parece... Non, eu non dixen que desa reunión fixera 10 anos. Fai 10 anos, se vostede non o sabe, fai 10 anos que é alcalde. E xa viña prometendo o parque empresarial e ampliación desde o primeiro día. Claro, se hubiera empezado desde o principio e se hubieran avanzado cousas, non estaríamos como estamos empezando. A min o que me parece realmente increíble da actitude do Partido Popular e da actitude do Partido Socialista é que estén casi todos os meses facendo fotos, que veña aquí o señor Rueda a facer un acto institucional, vender a ampliación do parque empresarial, que se fagan anuncios constantemente na prensa e que ahora nos digan que non hai nada. Palabras literales do señor Castro. Non fai falla a reunión. Cando teñan algo en firme xa falaremos. O sea que para vir a vendelo, para vir a anuncialo na víspera das eleccións, para aí sí. Pero para informar a oposición e aos veciños do que hai, non. Eso non fai falta. Home, que queren que lles diga? Pois eu, como membro desta corporación, sí quero saber en que situación está a día de hoxe. A día de hoxe. E dentro de 3 meses vou querer saber tamén como está. E dentro de 6. E a ver se é verdade que vai avanzando. Pero é que eso é un dereito que temos. Non é dicir, non, a reunión non me dá gana a min e xa vos informarei. Que magnánimo, xa vos irei informando. Eso non é como funciona isto. Bueno, pois de acordo, pois non se preocupen, e cando os veciños vexan eses anuncios que fan, e cando veñen o presidente da Xunta, ademais, que sepan que están tomando pelo a todos, porque non hai nada en firme, como acaban de decir. Elevamos 20 fotos, elevamos 300 anuncios. E o problema cal é? Que o pobo sigue sin ampliación do parque empresarial. Bueno, nada máis. Vale. Votación en contra, non? Nós a favor. Perdón, a favor. A favor en contra. A favor. En contra. Queredes receso? Non sei se queredes unha parada ou... Pero ao final como faz, Paco? Tú vaste ou... Eu vou, son horas. Bueno, pois mira, entonces, Paco, que vamos facer é vamos retirar a moción do transfugismo, vale. porque non ten sentido debatirla sin ti. Igual Diego, Pero vale. Emplazo tan unha cousa, Paco. Sí. Nós temos dereito como concelleiros a 3 plenos extraordinarios no ano. Imos presentar mañá unha solicitude de pleno extraordinario, xa que xo tedes unha cita médica, convoca coa maior antelación para que podamos tratar este tema. Non te preocupes. Vale. Vale, disculpade. Vale. Vale, seguimos co pleno. Adolfo, que retiraba esa moción de transfugismo, verdad? Do transfugismo, sí, eso, xa anunciamos que vamos solicitar un pleno extraordinario para que se poida debatir canto antes. Ahora depende do alcalde e de vos cando se convoque. Vale, pois... Sí, pero podese convocar dentro dunha franxa ampla, podese convocar antes ou despois. É potestade do alcalde, en calquera caso. Dentro do marxe, se non o convoca, pois sí, dentro de 20 e pico días aquí estaremos. Vale, pois queda aplazada a moción número 7. Ahora vamos a 6, que cambiamos antes, o expediente 4.468/2025, moción do BNG relativa á situación do idioma propio de Galicia, o galego. Vale, que ten a palabra a voceira do BNG, Sofía. Grazas, alcalde. Decía Manuel María que o idioma é a forza que nos xungue e nos sostén, e se perdemos a fala non seremos ninguén. Pois, queridas veciñas e veciños, a situación do noso idioma non está no seu mellor momento. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estatística sobre coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período, prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa, eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís, mudouse a Lei de Función Pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG.
entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos de entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mas non falalo aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico destas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro, se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e é asumido por toda a sociedade, comenzando polas institucións. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. Os acordos que traemos son os seguintes. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculável valor, e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, según nos di o Estatuto de Autonomía de Galiza no seu artigo 5, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, a Lei de Normalización Lingüística do ano 1983 e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega do 2004, que foi un gran acordo ao redor da lingua adoptado por unanimidade de todas as forzas políticas, cuyos obxectivos están plenamente vixentes. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, unha entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nacen da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non gozan aínda da presenza desexada. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas dende esta plataforma. E, por último, o último acordo é trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e á plataforma Queremos Galego. Está claro que temos que facer fronte a esta situación de emerxencia lingüística que vive o galego. Todos temos a obriga de defender a nosa lingua, de coidala, de transmitila, sempre dende o respeto e dende o amor polo noso nunca vamos a ter problema. Penso que todos os que estamos aquí, os que viven neste país e os que viven fora tamén, aportando un pequeno gran de area, penso que podemos cambiar a situación. É unha lingua herdada das nosas aboas, das nosas nais, que temos a obriga de transmitirlla ás nosas fillas, ás nosas netas, para que prenda e se manteña nas seguintes xeracións. Entón, que é o que temos que facer? O primeiro, desde a institución, en este caso que nos ocupa, a administración local, dar exemplo e traballar arreo para revertir a situación. En este primeiro turno, nada máis, que se me acabou o tempo. Seguimos, ten a palabra a voceira, bueno, a voceira, ahora, Erika. Buenos días, gracias. Pois, por desgracia, está claro, como di na moción Sofía, que a Xunta de Galiza non está por apoiar o galego, alá moi lonxe quedan aqueles programas da TVG que os da miña época e algúns máis dos anos 90 recordamos, do Xabarín Crube, que fomentaba pois o galego dende as idades máis temperás e aqueles debuxos en galego, aquelas actividades nos colexios nas que se proxectaban películas traducidas ao galego.
E hoxe, por moi plurilingüe que poñamos os colexios, o que cada vez son máis monolingües, a verdade. E é unha lástima de non se fomentar esas cousas no uso habitual e diario do galego, sobre todo nos máis pequenos, que son pois os que van a transmitir o día de mañán. Tamén está moi lonxe no ámbito da escrita, todavía máis lonxe. Eu dame moita envidia cando vexo a lingua catalana ou cando vexo viaxo a Cataluña e vexo nas grandes plataformas comerciais pois libros traducidos ao catalán, libros estranxeiros, pero en catalán, que eso en Galicia non o podes atopar prácticamente en ningún lado, ou mesmo cando vas a plataformas audiovisuais como Netflix e algúns documentais e algunhas películas están dobladas ao catalán e, sin embargo, o galego é inexistente nesas cousas. E aí é onde temos que estar nos máis novos. No que nos concierne ao Concello do Carballiño, que é por onde temos a cercanía, por onde podemos chegar, porque certamente sin cambiar o goberno da Xunta de Galicia non podemos cambiar absolutamente nada da política lingüística galega, do Parlamento galego, pois o que si podemos facer desde o Concello de Carballiño é promocionar moito máis a lingua galega. Para empezar, pois que nos documentos oficiais non haxa castrapos, non veñan os documentos oficiais a medio traducir. Temos un órgano aquí que se dedica a ese control lingüístico aquí no Concello, que debería, polo que deberían pasar todos os documentos, e promocionar moito máis. É dicir, non sei que se fixo este ano polo Día das Letras Galegas. O Día das Letras Galegas coincide a un sábado onde pode participar toda a cidadanía, non se viu ningunha actividade máis que alá o cartel no Facebook, que, por certo, non sei este ano onde está ubicado o mural do Día das Letras Galegas. A verdade é que este ano non me dou conta de onde quedou ubicado. E pouco máis, é dicir, as actividades últimamente que se ven, estuve revisando aínda estes días o Facebook do Concello de todas as actividades en galego e promoción da cultura galega, da lingua e destas cousas, e a verdade é que vexo que máis que compartir cousas que se fan dentro do Concello de Carballiño, compártense pois de establecementos do Carballiño que fan actividades, non sei se é que colaboran eses establecementos, o Concello de Carballiño con eses establecementos para facer as actividades, bueno, non con todos, porque promocionan moito máis un establecemento ou simplemente lle fan pois unha publicidade gratuita. Pero, bueno, abrindo escritores no Carballiño, escritores carballiñeses, varios, que cada día están sacando libros e publicacións notorias, con premios, e que non se faga nada o Día das Letras Galegas no Carballiño, que non se promocione, que a cidadanía non poida compartir delo, que os nenos non teñan actividades para esa promoción en galego, pois é unha lástima. Vemos que o que a cultura galega no Carballiño cada día está máis abandonada. Aquí chegou a haber un grupo de gaitas grandísimo que viaxaba por toda Sudamérica, que viaxaba a Europa e que levaba o nome do Carballiño. Aquí chegou a haber esa escola de gaitas, aquí chegou a haber unha escola de baile galego que promocionaba. Eu recordo un grupo de baile galego que se chamaba Iras Nosas, que promocionou e levou o Carballiño e o nome do Carballiño por todo Centroamérica, Sudamérica, por Europa. Aquí traballábase moito. Ahora, se queres ir á escola de gaitas, tens que ir a Boborás. Bueno, igual que a escola, igual que a banda de música. Se queres ir a baile galego, pois tens que ir ao Irixo. E pronto, pois no auditorio tamén, o sea, no conservatorio teremos que ir a Ourense, ao outro lado. Como moi recordo que decía un concelleiro do PP non fai tantos anos, millor casi nos rentaba millor poñerlle un autobús e leválos a Ourense. Entonces, a promoción do galego ten que empezar dentro do Concello do Carballiño, que é a cercanía cos cidadáns, cos nenos e nenas da nosa vila, e é onde nós podemos traballar. Vale, ten a palabra Lorena, vocero. Ben, bons días outra vez, gracias, Pepe. Dende o Partido Popular creemos nun modelo de un bilingüismo cordial e a liberdade de cada persoa na lingua que queira sen imposicións, e co convencemento de que a nosa lingua é para unir e non para dividir.
Un modelo que bate de fronte co modelo do BNG, que é un modelo de confrontación e imposición lingüística. Quero recordar que foi con gobernos do Partido Popular onde se aprobaron as normas que rixen hoxe a lingua galega. Primeiro, a Lei de Normalización Lingüística no ano 1983 e despois o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega no ano 2004. Os datos da enquisa realizada polo Instituto Galego de Estadística sobre o uso da lingua galega amosa ter unha presenza social moi relevante. Agora mesmo é a lingua cooficial maioritaria no territorio. 7 de cada 10 persoas comunícase en galego, un 69,25%. Só un 29,20% da poboación manifesta únicamente utilizar o castelán. Os datos avalan a política lingüística da Xunta ao reflectir que o galego é o idioma cos niveis de competencia máis elevados de todas as comunidades autónomas con lingua cooficial. O 93,37% da poboación enténdeo, o 96,35% sabe o ler, o 94,62% sabe o falar e o 84,35% sabe o escribir. O aumento de castelán falante recollido na enquisa está directamente influenciado pola chegada de novos galegos. O número de persoas non nacidas en Galicia aumentou en 115.000 persoas nos últimos anos. A Xunta é consciente desta nova e por iso ofrecen máis de 100 cursos para este colectivo. O galego segue a ser a lingua maioritaria entre as persoas nacidas en Galicia. O Goberno da Xunta está avanzando nos traballos para a consecución dun gran pacto pola lingua. Nestes momentos, 11 grupos de traballo compostos por máis de 100 profesionais de todas as áreas traballan para acadar unha renovación do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega para tratar de adaptar o galego aos novos usos sociais, como, por exemplo, o mundo das redes sociais e as tecnoloxías. A proposta do Goberno céntrase en 5 puntos. Primeiro é a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística coa creación de comisións de traballo antes de final de ano. Segundo, poñer en marcha 50 medidas inmediatas para impulsar o neofalantismo e o uso do galego no eido digital. Terceiro, iniciar unha senda de crecemento do financiamento de políticas de impulso da lingua. Cuarto, situar a Radio Televisión Galega como catalizadora da lingua, favorecendo os produtos audiovisuais en galego. E quinto, tomar as recomendacións para Galicia da Carta Europea das Linguas Minoritarias como folla de ruta. Tamén se traballa dende a Secretaría Xeral da Lingua en novas propostas a maiores, como colaboración para galeguizar os comercios, actividades no ensino, a celebración das probas CELGA e a posta en marcha de concursos e premios no oído da lingua galega. Un exemplo de todos estes traballos que está a facer a Xunta de Galicia foi o proxecto NOS. Fai un meses, aquí no Carballiño organizamos este proxecto de doazón de voz para impulsar o galego na inteligencia artificial. Tanto BNG como Espazo Común estabades invitados, non quixestedes participar. Estas cousas son as que nos entenden. Por un lado, traedes unha moción para loitar polo uso da lingua galega e despois, cando se vos propón participar nun proxecto innovador e tan importante para a lingua, non participades. Podemos estar a favor da moción en todos os puntos. Estamos a favor de acordo con impulsar o impulso do fomento do uso da lingua. Podemos revisar a nosa actuación en materia de lingüística e podemos adoptar medidas en todas as institucións para seguir valorizando o maior ben que poseemos como pobo, pero non podemos estar de acordo co terceiro punto que di que o Pleno de Concello acorda aderirse á plataforma Queremos Galegos. Esta é unha plataforma satélite do BNG empregada por este partido para axitar, neste caso, a poboación no eido da lingua. Quero destacar que esta plataforma realizou múltiples declaracións contra o Goberno da Xunta de Galicia e incluso o seu presidente protagonizou un intento de escrache no acto de presentación das comisións que traballan para a renovación deste plan xeral, convidando a todos os presentes a marcharse da sala. Do mesmo xeito, a esta plataforma, convidada polo BNG, tamén foi protagonista da interrupción no pleno do Parlamento pasado 12 de febreiro, mentres interviña o Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude. Neste primeiro turno, nada máis. Vale, ten a palabra Diego, como portavoz do PSOE. Bueno, nada, dicir que hai pouco tuxeron unha moción xa similar na que, bueno, dentro do Partido Socialista, dentro do Grupo Municipal Socialista xa expuxemos cal era a nosa postura, unha postura que tamén se mantendo dentro do propio Grupo Parlamentario Socialista no Parlamento. Nós somos conscientes de que a situación do galego, e así tamén a última enquisa do IGE tamén o corrobora, é moi mala.
O que está claro que o que se viña facendo non se pode seguir facendo, ya que mudar o tipo de políticas neste eido, non? E por eso nós tamén estamos de acordo en que nos puntos que se plantexan aquí, si me gustaría tamén puntualizar que no encanto o que o Pleno acorda adherirse á plataforma Queremos Galego non é un cheque en blanco, quer dizer, non todas as actividades, igual que se nos metemos con calquer plataforma, pois se estamos de acordo ou non. Pode haber certas actividades que non estemos, pero en todo caso entendemos que fan unha boa labor. Entendemos tamén que, igual que nós, outros negocios tamén do Carviño tamén están, por certo, na propia plataforma, e nós, dende logo, compartimos con eles moitas accións, e, dende logo, unha preocupación xeneralizada que temos sobre a situación actual da lingua. No outro debate xa propuxemos unha serie de accións que había que levar a cabo, estamos seguros de que hai retos que son necesarios atallar con urxencia, como a situación do galego no ámbito urbano, como pode ser tamén nas propias canles de comunicación, que estamos nun momento tamén moi débil, no que o galego non ten prácticamente presencia, igual que tamén nas propias redes sociais, que vemos que o galego prácticamente está desaparecido. Tamén, outra cuestión non menor é a chegada de inmigrantes nos últimos anos a Galicia, que sendo un colectivo que tanto no ámbito académico como no propio profesional, tamén hai que tomar unha serie de medidas específicas no que eles van ter unha ferramenta moi boa, que é o uso da nosa lingua tamén para a súa convivencia aquí no noso país. Dicir tamén respecto a letras galegas, que vostedes sempre queren, buscamos a unanimidade, pero sempre lles gusta meter este tipo de cuestións, e fixeron noutro pleno, voulle dicir o que hubo no mes de maio con respecto á programación especial que se fixo das letras galegas. Así, algunhas cousas por riba, va. Con motivo das letras galegas, 2025, se realizou unha obra de teatro en galego que se chamou Escándalos Club, que fixo neste caso o Grupo Esteta. Outro, dentro da rede de dinamización lingüística, un proxecto musical que se chamou Carmela, que foi no propio auditorio. Dicir, o recital de fin de grado do CEMUS con motivo das letras galegas sempre se suele facerse todos os anos, pero tuvemos tamén a Caxoto, un dos grandes tamén contacontos, se pode dicir, do noso país, coa obra Unha noite no Muiño, que neste caso foi dedicado ao terceiro e cuarto de educación primaria e se fixo dentro do Servicio de Normalización Lingüística. Tamén se fixo unha actuación de pandereteiras que salieron aquí á rúa, veciñas que están no centro sociocomunitario, que nos dieron un concerto que foi moi acaído na víspera das letras galegas o día de feira. A parte, o domingo 18, tuvemos a obra máis sabor de Cultura Activa, unha das grandes compañías de Galicia, por certo, de teatro e de música, que neste caso nos traía unha segunda parte da obra Sabor, que había sido un éxito, que tuvo máis de 200 funcións en Galicia e que agora tamén van de camiño. A parte tamén tuvemos a mellor compañía de teatro da provincia de Ourense e unha das mellores por extensión de Galicia, como é Sarabela, que a obra Made in Galicia, que neste caso foi dedicado ao público de terceiro e cuarto de ESO e primeiro de bacharelato. Hai que recordar que son do bacharelato nestas datas ten certos dificultades. A parte, dentro do colectivo Avantar tamén se fixo o roteiro Manuel María, con quen colabora o Concello, igual que se fixo a Foliada. A parte, tamén se fixo un espectáculo de cantareiras, que a través do Servicio de Normalización tamén, que se chama Axúdame a Cantar. E a parte, tamén se fixo por parte das entidades particulares, como vostedes dicían, con quen colabora o Concello tanto na súa difusión como moitas veces na súa execución. De dicir que non houve absolutamente nada, de dicirlle que houve todo isto, fíxese ben a diferencia que hai, e fíxese ben, ou ben que non se enteran, ou ben que queren confundir a poboación de que non hai actividade neste pobo, pero tanto que fai o Concello, como que se fan os colectivos, como fan entidades privadas, todos vamos en colaboración, en coordinación, e obviamente se trata moitas veces de non pisar, pero hai moitísimas actividades ás que poden acudir, e moitísimas actividades que xiraban en torno á lingua galega durante este mes de maio. Por lo tanto, sempre yo teño que recordar, a vostede non lle gusta, pero isto foi unha parte importante das actividades culturais que houve durante o mes de maio, e das cales estamos moi orgullosos tanto nós como a propia crítica galega, que as obras que estuveron aquí son obras das máis importantes de Galicia, tanto no eido infantil como no juvenil como no adulto. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra Sofía. Grazas.
Bueno, señores e señoras do Partido Popular, mexan por nós e hai que dicir que chove, según vostedes. Pero, bueno, non lles vou a dedicar moito tempo porque xa sabemos o que fixo, está facendo o Partido Popular, que é votar en contra do galego, no Concello do Carballiño, no Parlamento Galego, no Congreso, no Senado, na Unión Europea, nestes momentos, traballando en contra do galego. É ben triste que fagan eso, sendo galegos. Pero, bueno, vostedes o que queren é non mudar nada para ter unha situación decadente e acabar, bueno, co galego, pero non o van a conseguir. Miren, os datos que lle damos non llos dá o BNG, dallos a Real Academia Galega, dallos o Instituto Galego de Estadística, tíralle das orellas o Consello Europeo que se encarga de facer cumprir cos países membros a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias no seu último informe, donde lle tira das orellas e lle di que hai unha presencia insuficiente do galego na ensinanza, e todos eles, tanto o Instituto Galego de Estadística como a Real Academia Galega atribúen a situación actual ao decreto do plurilingüismo, porque non é bilingüismo, señora Castro, é plurilingüismo, que este decreto é un timo, porque non hai nin máis inglés, nin hai máis galego, nin hai máis nada na educación, máis que ese monolingüismo que vostedes pretenden impoñer en castelán. Entón, nós sí que estamos a favor do plurilingüismo, pero sempre dende o galego. Nós non estamos a favor de meter o galego no fallado e deixalo ali e abandonalo, non. Entón, hai que ter altura de miras e hai que ter amor polo noso, pola nosa cultura, pola nosa lingua, e como decía antes Érica, a nosa cultura, o baile tradicional galego, eiras nosas, era espectacular. Hoxe en día, calquer neno ou nena que queira bailar ten que ir a outro concello. Eso é lamentable. A min non me vale como xustificación que se diga que non cumple a ratio. Pareceme un insulto á cultura galega. Despois, se queres tocar a gaita, tampouco, porque xa sei que despois van a empezar co do conservatorio que hai, sí que hai, pero, por favor, non somos referente e deberíamolo ser. E a situación non é máis que polo resultado dos 16 anos de políticas regresivas do Partido Popular, nin máis nin menos, que son os que teñen o goberno. E os datos que contou aí a concelleira non se corresponden porque o uso da lingua galega entre a mocidade é alarmante, porque só un 7% da rapazada menor de 14 anos fala sempre en galego e un de cada 3 recoñece saber falalo pouco ou case nada. Andimos así. E vostedes non o recoñecen. E xa se me acabou o tempo. E mire, o plan de normalización da lingua galega que todos defendemos, aprobámolo con Fraga. Non creo que sexa sospeitoso de ser nacionalista. Entón, por favor, pídolles que traballen a prol da lingua e que o Concello, como institución cercana á veciñanza, reforce o uso e de exemplo. Por exemplo, a documentación pase polo Departamento de Normalización Lingüística, porque temos Departamento de Normalización Lingüística. Entonces, empecemos a dar exemplo. Porque entendo que a documentación que nos presentan a nós igual ya mandan a veciñanza do Carballiño. Entonces, hai que ser un pouco máis rigurosos. Vale, tenes a palabra, Érica. Bueno, pois vou empezar, que xa tiña pensado empezar, co que acaba de mencionar Sofía, e nunca pensei que fora a decir isto. Ai, se Fraga levanta a cabeza, Lorena. E te escoito ese argumentario da Galicia bilingüe. Si Fraga levanta a cabeza co que fixo polo galego. Unha persoa máis de dereitas que a Franco, pero que supo acordar con todos algo en prol do galego e defender a súa nacionalidade. Si veo que fixo Feijóo votando e Rueda, votando no Parlamento galego, sí, ao galego e a leválo á Unión Europea e despois boicotealo por detrás, e despois falar de que non queren levar ao noso idioma nin ao Parlamento Europeo
nin ao Parlamento Español, pois, vamos, madre mía, menudo discurso. Eso, xa che digo que Fraga, vamos, non hubiera permitido semellante discurso. Bueno, o voceiro do Partido Socialista, xa vexo que lle preocupa a situación, pero hai que empezar, a lingua ten que comenzar por esta casa. Fixo algunha vez unha avaliación de como funciona o Servicio de Normalización Lingüística? Gústalle como funciona? Ve os documentos, son do seu gusto. Eu sei que vostede fala galego. Sei que fala galego e que tira por el. En eso concretamente, sei, non? Pero despois, a hora de verdade, fai que se cumplan as cousas. Que teñan que ir, porque ademais é legal, que teñan que ir os documentos en galego, normalizado. Si xa sei que fan, bueno, xa fixo o relatorio como suele facer habitualmente de todo o que se fixo e tal, que sei que o de traer actuacións ao auditorio e tal, eso é de todos os días, non é nada especial que fallan tal, porque o das orquestas e os folclores sí que lle vai. Por certo, esqueceu dicir que o da Panorama tamén fala galego, porque esqueceuselle meter aí que tamén o promociona nese circuito de espectáculos. Pero vale, pero hai que facer actividades para nenos. Non me supo contestar ou non me contestou onde está o mural deste ano ubicado, porque eu non o vin. Non sei onde quedou ubicado. E pareceme moi ben que fagan colaboracións, pero o problema é que onde o Concello fanse moi poucas actuacións. Si se fan obradoiros de batucada, pero fanse obradoiros de pandereta ou solo son a asociación de señoras que van ao centro sociocultural a facelo? Porque eso non o fai o Concello. Eso non o fai o Concello, son elas as que toman a iniciativa, son elas as que o fan. Eso non o promociona o Concello. Ou é como as escolas deportivas e as asociacións culturales que traballan todas e ustedes arréndanse todos os méritos. Porque sempre pasa o mesmo. Entonces, que é o que fai o Concello? Fai partícipes os nenos de todas estas cousas. É que a lingua que temos que promocionar aquí no Concello do Carballiño ten que comenzar nesta casa. E cando comece e este ordenada nesta casa, poderán promocionala. Ahora, estou de acordo que a situación do galego é nefasta e que hai que mellorala, porque co reteila de cousas que dixo parece que xa está, que xa non temos nada que facer no galego no Carballiño. Usted non cree que temos máis cousas que facer, que se poden facer máis cousas? Nada máis. Ten a palabra a Lorena. Ben, claro que sempre se pode mellorar. Estamos a tempo. A colocación do mural, que xa preguntaches 2 veces por esa colocación do mural, non se puido facer por mor do tempo, porque hai que preparar a parede, estaba chovendo, e vaise facer no patio do Colexio Campo da Feira, ao lado do conservatorio. En cualquier día destos colocarase. Ben, eu non teño moito máis que dicir, xa dixen todo o que quería, pero quero rematar con unha cousa. Quero rematar que o BNG o único que quere é a crispación, a confrontación, apropiarse da lingua e ridiculizar a que non falan como a eles. Nos defendemos o bilingüismo cordial e a liberdade de cada persoa para expresarse na lingua que queira. Como Partido Popular non hai imposicións e defendemos o galego con sensatez, lonxe do sectarismo e, por suposto, non convertir a nosa lingua nunha arma política. E facémolo como sempre se fixo, co convencemento de que a nosa lingua é para unir e nunca para dividir. Porque a lingua galega non pertenece a ninguén máis que a todos os galegos e galegas. Vivan onde vivan, pensen como pensen e falen como falen. Nada máis, bos días. Tiago, ten a palabra. Bueno, así rapidamente. É que, vamos a ver, vostede di, non hai actividade, volve a dicir que non hai actividades infantis. Acabo de dicir que hasta traballamos cos centros, porque así cos centros educativos garantizamos que todos van a ir a ver as obras, traballamos en diferentes idades, van ao auditorio. E vostede sigue dicindo a xente que non hai. Agora, vostede sabe millor o que fala o cantante da Panorama que o que pasou no Carballiño nas actividades culturais do último mes. Despois, vamos a ver, respecto ao tema da baile tradicional. Baile tradicional saliu dentro das escolas municipais porque houbo, primeiro porque se disolveu o anterior colectivo que levaba a cabo as actividades, tiña moi poucos rapaces xa,
houve unha licitación, e dentro da licitación, obviamente, non vamos ter un profesor para unha persona, que foi a que se anotou. Un neno. Eso creo que é algo que nos cae a todos na cabeza. Vale. Fíxose publicidade e as persoas incluso que firmaron un documento, se chamou as persoas que firmaron o documento e dixeron que non viñan. Segundo, na actualidade hai clases de ballet tradicional no Carballiño, é verdade que é un grupo informal, pero que se está levando a cabo e que o Concello colabora con eles. Terceiro, nunca ningún dos que estamos aquí se apropiou dunha actividade dun colectivo. Queda claramente cando organiza un colectivo e queda claramente a colaboración do Concello, por parte deles e por parte nosa. Despois, xa para rematar, dicir que tampouco vostede fala de Fraga, a peor época que houve foi o ataque frontal que se fixo dende Galicia Bilingüe co amparo naquel momento DIL as políticas do bipartito. Entón tampouco diga vostede que Fraga... Bueno, acaba de dicirlo, igual que di que no Carballiño non hai actividade nin por nenos, nin hai nada. É para rematar. Sabe por que non hai máis actividade no Carballiño? Porque non colle no auditorio. Porque está o 100% de ocupación. Home, dígame vostede as actividades que houve co tempo que nos veu. Ampliádeo. Ampliamos. Bueno, por nada. En todo caso, moitas gracias. Miren a programación tanto de cultura como de educación nas letras galegas, miren a Poano con tempo e disfruten das actividades. Nada máis e moitas gracias. Nos vamos votar a favor. Remata ca palabra, Sofía. Pois nun minuto que teño non vos dou contestado a todos. Vamos a ver. Para nada queremos confrontación. Nos, dende o amor pola lingua, dende o amor pola cultura e dende a defensa do país, pensamos que a situación se pode reverter, que o único que temos que facer é traballar a favor e non en contra da lingua galega. Temos que abrir un tempo novo para que a nosa lingua, a situación da nosa lingua mellore. Eso faise con valentía política, con responsabilidade institucional e con amor propio, algo que o Partido Popular non ten. Entón, nós o que non estamos é pola labor de, como sucedeu no Concello do Carballiño, presentar as letras galegas en castelán. Nós non lle impoñemos o idioma a ninguén, nós non vimos aquí con un pau para que cada un pode facer da súa capa un saio, pero, por favor. Entón, quero rematar, porque se me acabou o tempo, quero rematar con Castelao que quede nas conciencias de todos. Ningún idioma alleo, por ilustre que sexa, poderá expresar no noso nome os íntimos sentimentos, as fondas dores e as perdurables esperanzas do pobo galego. Se aínda somos diferentes e capaces de existir, non é máis que por obra e graza do idioma. Moitas grazas e nada máis. Votación, votos a favor, votos en contra. Queda aprobada a moción do BNG do uso do galego. Vale, vamos ao turno de rogos e preguntas. Bueno, se dá dación de contas tamén, actividade de control. E logo rogos e preguntas, empeza Sofía. Ben, o Auditorio Manuel María atópase sin baños. Esta situación xera malestar e incomodidade entre os usuarios e usuarias. É lamentable que teñamos que estar plantexando aquí isto. Que medidas teñen pensado adoptar para solventar este problema? É dicir, para que a xente cando teña que ir mexar non teña que ir ali ao arbusto do lado. Vale, ahora mismo están nunha obra no CEMUS, no Conservatorio, polo Galradón, e o que están facendo agora é a rehabilitación dos baños, tamén que entra dentro da obra. Contamos que para a semana que ven estén abertos xa os baños ao público e ahora mismo están abertos cun plástico para que a xente poda ir ao baño. Como? Perdón, están abertos cun plástico? Si, ten unha división para que non lle entre polvo para os baños. Pero non se poden utilizar. O fin de semana con Touriñán non se podían utilizar. Ahora mismo non se podía utilizar, pero para este fin de semana contamos que sí, que estén abertos. Para este fin de semana. Sí. Por si acaso le va de plástico.
Os volardos da rúa Perfectino Viéitez non funcionan e deberían cambiálos porque hai un caos de circulación de coches a todas horas que, molesta bastante a veciñanza. Están esperando por unha peza, polo que me dicen o servicio, unha peza para o volardo ese para que poda funcionar, porque si, pasan coches, va moitísima xente, a verdad, con este calor, a ver se canto antes se pode arranxar. Está rematado o plan de autoprotección do Conservatorio e Auditorio Municipal? Polo que teño aquí apuntado, que non estaba programado que estuvera o do alcalde, pon que está rematado, eu non teño constancia de que está rematado. Está a espera que se instalen os hidrantes, extintores e materiais ignífugos para poder facer, no plan piden unha serie de cousas, e nese plan para estar aprobado ten que estar a obra finalizada, para ver que están correctas. Que ainda lle falta. Sí, no momento que está acabada a obra, comprobarase que está en todos os medidas de extinción e de prevención instaladas, e nese momento poderás aprobar o plan. Os postos que están baleiros da Praza de Abastos, cando se van a cubrir? Pois, ahora mismo non se poden cubrir porque o que se quere é iniciar a obra, e no momento que se inicia a obra e se poden adjudicar todos os postos legalmente, aí irán todos en aberto para que todo o mundo poda entrar. Hasta que se empece a adjudicación da obra e se empecen as obras, non temos pensado sacar ningún posto. Cando van cambiar o tobogán do Parque Infantil de Toscaña? Teñen un mes de ampliación da obra, e sei que hoxe viña a empresa a intentar arrachar iban precisamente Alberto, iban para o parque para eso. Cando van ampliar o horario do punto limpo? Falando do punto limpio, ainda outro día, non é cousa nosa, que é cousa da Xunta, conta con mes de xullo. Ahora pasou a Xunta? Deputación. Perdón, Diputación. Da Mancomunidade leva a Diputación. Contase que no mes de xullo que empece... En xullo. Xullo, que empece cambio horario. Algúnha mellora na página web do Concello? Que eu sepa non. Están en funcionamento as cámaras de seguridade para controlar o entorno do Parque Infantil da Alameda? Está en funcionamento? Non. Hai unha licitación ahora mismo para todas as cámaras e ampliación de cámaras. Non sei se está licitada. Non, licitación non. Sacaronse unhos cartos para todo ese... Non sei se están licitadas ahora mismo, non quero dicir unha cousa que non estou seguro. Está en ejecución, está en tramitación, todo as novas cámaras e o funcionamento desas. Hai algunha mellora nas problemáticas do Grupo Municipal de Emerxencias, como, por exemplo, convocar a mesa de negociación, o material que precisan, se xa o teñen disponible? Como está o tema? Polo que sei, por sentencia judicial, o material, os traxes, xa cumplen a normativa, non son bombeiros, non poden entrar nunha casa a facer unha extinción, pero poden traballar axudando os bombeiros, incendios forestais ou incendios que estén en aberto. Ten un EPI que ten o GES, que é o Grupo de Emergencia Supermunicipal. E a mesa de negociación ainda non está convocada, pero sei que se vai convocar en preto. Teñen data xa para a reunión ca Consellería de Sanidade para trasladarlle as problemáticas do centro de saúde e mellorar o seu funcionamento e a atención ás pacientes? Porque foi solicitada en moitas ocasións e... Sei que non diron aínda... Pois debería ser prioritaria. Xa, pero aínda non deron resposta. Ben, e agora unha nova, vamos a ver, en Santa Uxía un pai tuvo que construir unha marquesiña para que os seus fillos puderan agardar o autobús. Está solicitada mobilidade. Tuvemos unha reunión ca directora xeral de mobilidade e solicitamos varias cousas, entre elas esa marquesina. E van a arranxar a problemática? Conto que sí, pero non teño o 100% da seguridade. Se o tuvera, dicía yo. Sería importante porque... Sí, sabemos dela. A situación é lamentable. Ben, os robos son os mesmos porque non solucionan as problemáticas, entonces é urxente repoñer as farolas e sinais danados cando hai un accidente, porque aparte de eso vai a cargo
dos vehículos. Sí, non vai a pero cargo do a Concello. tramitación é complicada. Aquí todo o que é a tramitación vexo que é complicadísima e Mima, tardía. hai farolas que levan, non sei, 4 ou 5 anos Sí, desaparecidas. o que temos, vamos a sacar unha modificación de crédito para o siguiente pleno e dentro deso vai ir a partida para a iluminación que temos pensado, o que vos dicía o anterior pleno, unha calle que dará quitar esas farolas antiguas que son difíciles de conseguir e poñer farolas novas e esas que valgan para reutilización de cando hai un dano ou estropeas. Eso é inviable, Por? porque en cada rúa hai unha farola distinta. No, a maioría as que son de fundición. Sí, bueno, pero Hai rúas na enteiras que rotonda están porque hai un montón, pero na rotonda do Mercadona teñen un modelo, Sí. na Evaristo Bahamonde hai outro Pero as modelo. problemáticas non? son as de fundición. Bueno, pois a ver. Pero bueno, é importante repoñelas. Sí, totalmente de acordo. O poste da rúa Amalia Fernández de Mosquera, xusto á altura do parque infantil, segue na mesma situación. Si están agora ali, mirade, porque vamos, está a punto de caer. As bombillas das farolas fundidas en determinados pasos de peón siguen fundidas. Eu recordo yo todos os plenos, mellorar a seguridade dos pasos de peóns, penso que é urxente. Dixeron que os iban pintar. Está en licitación, pero non vai... Está na mesa de contratación, miro. Están revolvendo a pintura logo. Insistimos na necesidade de mellorar a recollida do lixo e o mantemento dos colectores, porque, señores, estamos a 30 grados hoxe e o que ven, entón, bueno, a Diputación terá que facer ben o seu traballo, porque vamos para o verán, aumentamos moito a poboación, se xa no inverno temos problemas, non che digo nada a partir de agora. As medidas de seguridade da Nacional 541, o seu paso polo noso Concello, pois sería urxente arranxalas. Xa non sei se hai alguén neste planeta que non sepa que os semáforos dos 4 camiños siguen sin funcionar. E a ver, home, podemos asumir unha avería un día, esperar 24 horas, 48, 72, pero, por favor... Eu paso todos os días por ali. Bueno, pois entón, e a xente para cruzar ten serios problemas, porque sí, é certo que non se respetan os sinais de tráfico e tal, pero claro, os que somos do Carballiño ainda vamos así con un pouco de xeito, pero os que non son de aquí e non teñen por que coñecer a situación e é unha carretera nacional, non nos olvidemos. Entón, bueno, deberían adoptar algún tipo de medida ou poñan ali un policía ou a Guardia Civil ou non sei, porque parece que vai para largo, non? Pois xa levamos e cantos días. Ben, en xeral é importante mellorar a seguridade dos parques infantís do Concello porque están deteriorados e porque, bueno, xa non cumplen ca normativa. Entón, a sala de estudo deberían mellorala e deberían cambiala de ubicación. Cando o fagan, bueno, agradeceremos. E as beirarrúas precisan mantemento e reposición de baldosas rotas, porque, bueno, un día falta unha baldosa, outro día faltan dúas, e ao final, eso é un desastre. Entón, bueno, igual que o asfalto das rúas, porque cos baches que hai, vamos esquivando os baches e ao final vamos a ter problemas cos vehículos que veñen de frente. Por hoxe, nada máis, moitas gracias. Gracias. Ten a palabra. Ben, pois vamos alá. Eu pasei ao alcalde antes das comisións algunhas, aquí hai outras, bueno, respósteme as que considere ou das que saiba resposta. En principio, dos órganos colexiados de xuño, xa falamos de 12, 19 e 26, en principio. Non sei se habrá alguna modificación con esta, se van presentar o extraordinario, o pleno extraordinario. Sí, o extraordinario mo lo presentar. Pois non sei se habrá alguna modificación con eso, non o sei. Verase cando... Bueno, infórmenos dos ordinarios canto antes, o extraordinario xa teñen a potestade de poñelo cando vostedes queiran, pero que ordinario se podemos teñernos ao acordo que temos, que non é outra cosa que un acordo que temos entre todos. Vale, da parcelación Maneiro ia preguntar, pero me din que efectivamente Miche xa se empezou a allanar e xa se empezou a arranxar. O sea, está acabado, vale, perfecto, xa eran 4 anos con isto a voltas. Alégrome de que se resolva algunha cousa, polo menos. Tema do Parque Infantil de Toscaña. Preguntou Sofía se están resoltas as deficiencias. Vimos que lle concederon unha prórroga á empresa que está facendo os arranxos ata mediados de xullo ou finais de xullo. Non, menos. Penso que menos.
teño aquí o decreto, Pepe, se me deixas buscarlo un segundo, digoche, porque pongo prazo. Bueno, hubo unha ampliación de prazo e Para- ahora mesmo para executar a obra. Sí, sí. Pero eu creo que era ata, sí, mediados de xullo polo menos. Mediados de xullo polo menos. Bueno, ahora non o topo, pero en calquera caso ata xullo non vai estar acabado o parque. Penso que debería estar antes. Pero Sí. A obra no verán. non sei o que dice xuño. Non, é xullo. Xullo sei que é seguro. Non lembro o día ahora, teria que buscarlo, pero teño aquí. O sea, se agardas un momento, busco. Pero teño aquí seguro. Porque había varios decretos que me chamaron a atención e este era un deles. Se queredes en canto... Mira, aprobar la ampliación de plazos correspondiente, en perfecto castelán, por certo, estupendo castelán, aprobar la ampliación de plazos correspondiente a la obra de reparación del Parque Infantil Amalia Mosquera en Toscaña hasta el 31 de julio de 2025. Dio decreto. Vale. Quero dicir que prácticamente en todo o brao non van poder dispoñer, que de todas maneiras está aberto e é un perigo. Son vostedes unhos temerarios, porque un día mancas alguén ali e un parque que non está recepcionada nin a primeira obra, arríscanse bastante, pero bueno, cousa de ustedes. Espero que non se manque ninguén e así non teñamos que lamentar nada. Falou Sofía do tema da perigosidade da Nacional 541, nos insistimos en que tamén hai que facer algo na Avenida de Compostela, na Estrada de Ribadavia, pero xa o da zona da Nacional 541, o seu paso polo Carbaíño, co problema dos semáforos dos 4 camiños, xa empeza a ser sangrante. É dicir, polo menos, nas horas punta, cando pasan os autobuses para o colexio, cando veñen a xente do Parque Empresarial de traballar, poñan alguén a dirixir o tráfico. Porque ali estamos todos a ver, bueno, meto eu morro, hasta que un día haxa un golpe. E polo menos, xa que a policía cobra un montón de horas extras e fan un montón de, pois que haxa un policía ali, ou negocien, xa que é unha nacional con tráfico, para que poñan Guardia Civil Tráfico. É un tema importante, que aquí estamos xogando sempre o límite. Ben, o tema do control de tráfico en Flores, como está? Están os volardos xa, o material, falta sinais que se pediron, que en breve se levará a instalación, polo que me dixo, o eléctrico xa creo, o personal de electricidade xa ten todo, falta xa sinais, e penso que farase ante o verán, estará todo instalado. Ben, falando tamén de volardos, antes respostoulle a Sofía que estaban pendentes dunha peza para o volardo de Perfectino Viéitez, pero o que me pregunto é quen quitou a sinal. Había un sinal de prohibido acceso fora de horas da carga e descarga e o sinal tamén desapareceu. Hoxe en día, tal como está aquelo, calquera pode entrar en Perfectino Viéitez, aparcar onde lle pete e nadie lle pode decir absolutamente nada porque non hai ninguna sinal que indique que non se pode facer. Aparcar non poden aparcar en zona peatonal. Donde o pon? Donde pon que é peonil? Eu porque teño que saber que é peonil, Pepe? Porque eu teño que saber, porque está empedrada? Sí. Porque está empedrada, eu xa teño que saber que é peonil. Eu veño de Madrid, veño a esa rúa, veño por Conde Vallellano, torzo á esquerda, normalmente hai coches aparcados ali, eu aparco. E vostede non me pode multar, porque se me multa, eu vexo coches aparcados, multo detrás, como me vai multar? Se non hai ninguna sinal que indique que eu non podo aparcar ali. Digo que tarde o volardo, o sinal pode se repoñer, xa non sei por que se quitou, pero bueno, vostedes sabrán. O tema dos cambios de contenedores da rúa Puerto Rico, Avenida Julio Rodríguez Soto, pois xa que a conclusión foi que se fixo cando algúns de nós tiñamos responsabilidades de goberno, aproveiten e vayan falar cos veciños, porque igual as decisións que se toman, nadie é infalible, podense revertir. Falen cos veciños a ver que é o que opinan. O tema do control de tráfico na Alameda xa preguntou Sofía. Hai días que aquelo é un auténtico escándalo de coches e a convivencia de nenos pequenos e coches non vou insistir. O tema do uso da estación do tren, como está? O uso da estación de tren, ahora mismo temos alquilado unha oficina, estamos en negociación falando ca Dirección Xeral de Mobilidade, a ver se podemos chegar a algún acordo para que realmente... Ahora mismo se pode utilizar. O Concello xa fixo unha obra ali para adaptarlo, gastou cartos. Entón o Concello fixo unha obra, pero non se pode utilizar? Non. Ahora mismo podese utilizar sin problema ningún. Acabouche de entender que non se pode utilizar. Entendinte mal, vale. Non. Ahora mismo podese utilizar sin problema ningún para calquer persoa que quera estar ali. No momento que se cerre a estación de autobuses, esa persoa vai ir a traballar a esa oficina que temos ali alquilada. Estamos negociando ca Dirección Xeral de Mobilidade para ampliación das instalacións que nos podan axudar. Bueno, a este paso, Milín moi maior non é, pero estará xubilado cando teñamos o centro de saúde. O sea que, bueno.
ao ritmo que vai todo. Polas farolas que se rompen xa preguntou Sofía, hai sitios onde é sangrante. Sí, sí. É dicir, hai máis pés de farolas rotos que, bueno. O panel informativo do Muño das Lousas é algo que leva 10 minutos e se ten un pouco de vontade, non costa nada. Aparece no plan de mancomunidade turística que contempla este ano a súa reposición. Vale, ben. E cando está previsto? Pois non sei. Este ano ten que repoñelo. Vale. A empresa de recadación, que vostedes son conscientes, vostede leva contratación administrativa, sabe que está en precario desde fai casi 3 anos. Sí. Polo menos a nos non nos consta que entregara os informes que son obligatorios dos anos 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Non había tesoreira, estamos encima dela para que acabe de facer esses informes, no momento que os acaben, pois... Pepe, se quere ter credibilidade non repita o que di o outro alcalde, o No, alcalde que é titular. verdade. Sí, pero un día vou facer unha recopilación en vídeo das veces que me levan respostado eso, porque levo preguntando desde o ano 2020, son 5 anos. Non, é que non hai tesoureira, antes había unha tesoureira e non estaban. Foise a tesoureira, foise non, cambiou de posto a tesoureira, agora entrou outra que xa leva un montón de meses e siguen sin estar. Eu, xa digo, despois, cada un... Bueno, non sei como está o tema da fosa séptica da Gouxiña, que hai un problema que falábamos ali outro día, Michel, de haber unha avería ou algunha perda, non? Non sei se fostes mirar. Está reparada? Perfecto, perfecto. Seguen as inundacións no túnel da Fuchela. Cando chova copiosamente deberían coller o hábito de mandar ao Grupo Municipal de Emerxencias ou que vostedes consideren e retirar o lodo porque non se dá pasado por ali. E a xente maior que vive do outro lado da vía ten que facer un vía crucis para poder vir ao Carballiño. E ao mesmo tempo, na avenida do Balneario, pois fixeron unha limpeza, pero, bueno, seguiron quedando restos de toalliñas e bueno, incluso unha rata ali espachurrada que hai dende a última inundación. Entonces, cando fan a limpeza, pois intenten que quede un pouquiño mellor. Está previsto arranxar as pedras rotas que hai na Praza da Veracruz? Sí. Hai unha... Se entra na plataforma de contratación, está ahora mismo en fase de contratación na mesa de contratación, tanto os pasos de peóns como esas pedras rotas de Veracruz. Vale. Algún concelleiro do grupo de goberno se comprometeu a botar un asfalto ou polo menos darlle unha capiña de algo transitable na rúa Montes Coirede, por riba da urbanización da parcelación Maneiro. Se non teñen previsto facelo, díganllo, porque a xente insístenos en que preguntemos porque alguén lle dixo que se ia facer. Non sei quen yo dixo, pero eu non yo dixe, estou seguro que non lle Ben, dixen. falen con eles. Eso, xa digo, eu o nome non o vou a dar aquí porque non procede, pero evidentemente sei no. Non sei que yo dixo, pero... Ben. Non, Michel. Que dixen? Non dixen tal. Tú soñas, tedes pesadillas comigo, Michel, non dixen tal cousa, nin parecido. É máis, digo, volo en privado se queredes, porque non tal, non me procede decirlo aquí porque tampouco sei o contexto. A min os veciños dinme, un membro do grupo de goberno se comprometeu a arranxarnos isto. Se vostedes din que non, pois non hai ningún problema. Póñanse en contacto, eu digo quen foi e como foi, e van falar con eses veciños e xa está, é moi doado. É moi doado. Se van facer, perfecto para todos, e se non o van facer, bueno, en Corzos non sei se se arranxou o problema da finca que se pechara invadindo a Beirarrúa. Dixeronos que había un expediente, pero non sabemos se se resolveu. Está aberto o expediente, informouse a propiedade, pero ainda está igual. Vale. Fronte ao centro de saúde había que marchou o Concelleiro de Tráfico. Había unha sinal que xa comentamos un día cun percance cun chaval, que o sinal está moi baixo, un 70, e un chaval que baixaba do instituto deuse ali un bo golpe, era necesario subila. Igual xo fixo, ou non estar Alberto, non sei. Vamos a ver, o tema do concurso de axuda no fogar, como está? Xa se fixo o plazo de apertura ese novo que había que facer por o erro e agora entendemos que ten que reunirse a mesa de contratación e facer unha proposta de resolución, non? De adjudicación. Están valorando as ofertas técnicas. Están valorando as ofertas técnicas, vale. Porque estamos a 29 de maio, digo. Vale, os banquiños da Uceira, Pepe, que iso é competencia súa. Sí, estamos intentando facer, o sea, queremos que sean móviles, porque para eso son banquillos móviles, e tamén queremos que non caiga co aire, e estamos intentando facer unhas
unhas grapas de hormigón para que queden anclados e que podan quitar. Eu chameme tolo, pero eses banquillos hainos en todos os campos do mundo, non hai estes problemas, ten que haber unha solución relativamente sinxela, porque eu, cada vez que fun a partidos de nenos e tal, desde fai moitos anos, había os banquillos móviles para dividir os campos e facelos de fútbol 8, ou para... non sei por que aquí facer unhos banquillos para uns nenos, para unha instalación municipal, levamos 3 anos dándolle voltas aos banquillos. Están feitos os banquillos, son móviles... feitos están, Pepe, pero caen, e menos mal que non lle caeron nunca encima a ningún neno. Ao mellor non estamos falando de nenos pequeniños que lle cae un banquillo encima. Sí, pero pues, ahora mismo teñen unhas pedras. O que queremos é que queden seguros e que se podan mover. Claro, sí, pero eso tiene que ser... Estamos nunha solución que ao mellor teñen, estos fixeronse na Uceira ali nos aluminios, que ao mellor ten moito peso arriba, por iso can, non sei, ao mellor abrindo conducción de aire para que corra o aire e non os tire, tamén se podan rachar. Hai que mirar unha solución, estamos buscando, é o que che digo. Hai que intentalo, é certo. Mire, a travesía Mirto en Flores abriuse xa, porque leva pechada dentro do verán por unha obra, con vallas. Están os obradores de emprego, están ali. Empeza a ser moi preocupante o tema do afundimento en Aquilino Sánchez e San Cibrao. Vin que outro día estaban os operarios do Concello ali parcheando xa na San Cibrao, pero eso está todo no aire. Queremos facer unha obra no momento, o sea, para intentar xa cerrar eso de todo. Levar unha modificación de crédito pois é unha obra importante para que queda xa estabilizado. A modificación de crédito esa que soupemos pola prensa, non? Fala desa. Sí, supoño que será esa. Ainda estamos negociando... non, como na prensa xa saliron detalles, cantidades, proxectos e tal, e, bueno, pois está ben, está ben. Acórdome cando se queixaban deso, cando estaban vostedes na oposición, pero, bueno, que máis dá. Vamos a ver, outro día houve un simulacro no Colexio das Monxas, era mellor facelo un día de feira que cando pode haber un problema real, pero, bueno, está ben facelo de vez en cando. O Grupo Municipal de Emerxencias non acudiu, en teoría, porque non teñen medios, se hai que participar no dispositivo. Vostede acaba de decir que teñen equipamento, pero que non teñen que entrar nos incendios urbanos. Entón, vostede está dicindo que se hai un incendio urbano, chega un membro do Grupo de Emerxencias ali e hai unha persoa dentro, el non pode entrar. É o que está dicindo. Pode entrar... Porque eles están entrando, O sea, a ver, hai un lume de verdad. Un incendio urbano, sí, un incendio nun piso. Un incendio urbano, pois non pode entrar con ese. Non poden entrar. E se hai unha persoa dentro, eles chegan co camión, chegan ca ferramenta que teñan e eles non poden entrar a salvar a esa persoa. Poden facer moitas cousas sin ter que entrar. Eu creo, primeiro, que a RPT di que participan en incendios e despois a sentencia que hai non di que non participen en incendios. Pero, bueno, eso vostedes o interpretarán. Eu creo que calquera deles se chega a un incendio e hai unha persoa en perigo vai entrar. Que vostedes lle den equipamento ou non. Tamén entro camiseta e non teño por que entrar. Perdón? Tamén, a mellor entro en camiseta e non teño que entrar, entendes? Sí, bueno, pero ti... Digo, o EPI está feito para unha cousa. Pepe, tú eres do Grupo Municipal de Emerxencias do Carballiño? Perteneces ao Grupo Municipal de Emerxencias do Carballiño? Non. Pois eu é do que estou falando. Eu, claro que calquera cidadán se pode axudar, pero eles son os profesionais que se dedican a eso. É moi diferente. É bastante demagóxico dicir eu tamén entraría, sí, claro. Pero eles non están capacitados para entrar en incendios urbanos. Non están capacitados, nin teñen o material o EPI. E nin teñen oposición para poder... Non están capacitados, pero están entrando, Pepe. E ainda aí atrás salvaron a un bombeiro que se non entran eles veríamos como era co bombeiro. Sabémolo, non? Ademais, coñeces onde foi e sabes perfectamente onde foi. Bueno, eu eso de decir que non están capacitados e non tal, bueno, ti sabrás. Digo, xo, como penso, como é. Non, eu, pénsalo, pero a mí tesme que poñer un informe técnico que o diga, porque dos informes técnicos e dos vosos pensamentos a mí non me resolven nada. Ahora, pono por escrito, a túa responsabilidade é cambiar a RPT, porque na RPT di que entran en incendios. Por favor, Home, son Pepe, preguntas, rogos e preguntas. Claro, si rogos e preguntas, pero se me estás interpelando, pois, lóxicamente, eu preguntoche, alcalde, seguimos logo, non? Vale, digo porque aquí cando se interrumpe, hoxe non interrumpen a ninguén en ningún momento. Así que me gustaría o mismo respeto. Vamos a ver onde iba. Seguimos pedindo as contas das festas do setembro. Non me parece nada tan complicado. Para darlle a subvención á comisión hubo que aprobar unhas contas e non nos las dan dado, como non nos dan nada. Había unha inversión de 70.000 euros que se fixo antes das eleccións por un punto limpo móvil e non vemos que se mova moito. Non sabemos onde está. Onte houve unha mesa de negociación, pero só pola productividade. Non sei se o sabe que falou antes da mesa de negociación. Esa mesa de negociación pola productividade que houve onte tiña que haber sido en decembro. En decembro. A pregunta é cando vai haber unha xeral, porque hai cuestións como esta que vostede di e ten a potestade de facelo. Eu non quero que os de emerxencias entren nos incendios, vostede ten que cambiar vía negociación sindical RPT. Se non convocan mesa de negociación xeral, nunca van cambiar nada. Se lea RPT,
lea o que pon RPT nos postos de grume. Pon apoio a bombeiros en urbano. Te lo estás inventando, non pon eso, Pepe. Bueno. Non pon apoio a los bomberos en ningún sitio. Non pon apoio a los bomberos, Bueno, Pepe, xa está. está inventando. É que non, bueno, non te Por favor, preocupes. non inventamos. É que esta discusión xa tuven aquí co outro Estou alcalde, xa comentando. tuven aquí co outro alcalde, saquei o papel, Pepe. Home, non lle contestes, di, bueno, viva la democracia. Viva la democracia, viva la democracia. Non lle contestes, home, pa qué? Por favor, eu non interrumpín a ninguén. Eu estou no meu turno de rogos e preguntas, preguntando cousas que me parecen de interese xeral para os veciños. Calla. Manolo. Sí, Manolo. Manolo, deixo. Por favor, acabamos. Por favor, acabamos. Quen decide como se fan os rogos e preguntas? Eu estou facendo algo que non sexan rogos e preguntas. Pois sigue, por favor. No, o que pasa que pica, o que pasa que vos molesta, claro. Se nos pudera deslaminar, de verdad, se pudera facer que desaparecéramos, facídolo encantados. Pero este é o noso traballo. E mira, todo o que traemos aquí son cousas que nos trasladan os veciños. Vale, hai un problema e hai queixas, bueno, o da Praza de Bastos casi non pregunto, porque tiñan todas as respostas fai un ano e non se volveu falar de sacar os postos, que é o que hai que facer. Poden facer as obras que queiran, e vai quedar preciosa, pero como non saquen os postos baleiros a concurso, dá exactamente igual todo. Na Veracruz... Sacarse no momento que este feita, por menos o proxecto. Bien. Hai moitas queixas por o tema dos cans na Veracruz. Sabemos que a maioría dos propietarios de mascotas cumplen ca norma e recollen e fan todo ben, pero hai algúns que non. Está pendiente de facer o parque ou os parques para mascotas. É un compromiso aprobado aquí fai 6 anos. Hai algunha previsión? Sí, xa lle contestaron que queremos facer un parque para cans pegado ao río Alenteiro, cerca de Toscaña. En Toscaña. Vale. Foron mirar o do canle que filtra auga aos garaxes na rúa Bos Aires? Díxenos xa no pasado pleno. Os veciños xa meteron escritos, xa presentaron firmas. Non sei se están foi cansos. alguén do Concello. Vale, pois tomen nota de que vai alguén, porque os veciños está lle causando un trastorno. Hai unhas gretas nunha canle pública e mete auga para os garaxes. Tamén hai moitas queixas, e constame que xa tamén falaron con membros do Concello, do Goberno, no acceso á rúa Camiño da Fonte, nos 4 camiños. Saben cal é, non? Sei cal é. Pois hai un problema ali de maleza, e de acceso, e de suciedade, e teñen aquelo da pena velo. É certo que non van a abrir o camping este verán? Pois non teño constancia. Non sei, non te podo dicir ahora mesmo. Vale. Contaba estar aquí. Vaise sacar a concurso, vaise privatizar o camping. Vale. Pero non hai previsión logo de que chegue para este ano. Vale. Cando está previsto instalar a nova iluminación da Veracruz? Porque está a oscuras. Cando está previsto? Pois agora xa está adjudicado. Está adjudicada. Está adjudicada. Vale. Hoxe xa se falou varias veces da rotura de Calvo Sotelo, quedoume con que dixo o alcalde que se vai facer un arranxo de verdade. Hai un compromiso para arranxar un banco no Bouteiro, que leva tempo estropeado, en Bouteiro. As rúas cheas de buratos, Julio Rodríguez Soto, Evaristo Bahamonde e tal, non sei se nesa modificación de crédito que van facer as van incluir, pero hai un problema no centro do Carballiño, xa non falo das aforas, tremendo. Sí. Vale, vin nos decretos que adquisición e colocación dun cartel informativo que di Carballiño Vila Termal custou 6.670 euros. Onde está este cartel? Vaise poñer. E onde se vai poñer? Na entrada de Carballiño, na autovía, para aquí, na entrada de Carballiño. Xa hai un, non? Non hai un cartel que pon Carballiño Vila Termal. Vindo da autovía de Ourense? Na marxe dereita, antes de empezar a baixar? No, vindo de Ourense falo. Sí, de Ourense para Carballiño. Vindo pola autovía, polo enlace da autovía. Eu creo que hai un, pero bueno. Eu creo que hai un, pero bueno. Xa o comprobaremos. Eu penso que hai unha na marxe dereita vindo, pero bueno, podo estar equivocado. O das ervas que medran nas beiras rúas, porque se está facendo limpeza de algunhas beiras rúas, pero as ervas quedan ali. Que sentido ten eso? Non se van limpar as ervas? É en 3 fases a limpeza ou como é? Pois en principio andaban soplando. Non sei se en todas as rúas... É que hai algunhas que pasan, fan unha limpeza e queda cheo de erva. Bueno, por exemplo, a Avenida do Balneario, poden ir ver. Reclámanos a limpeza dos camiños de Vilar. Sei que se limpou en Veiga, non sabemos cando está previsto limpar en Vilar. Dime que sí, eu non estuve. Veiga non se limpou aínda. Cando está previsto? De Veiga a Vilar, entendo, non? Fan Veiga a Vilar. Vale.
Volvemos ter un problema serio cas pombas. Cas? Palomas. Sí. Digo para que tomen No, medidas. sabémolo. Para que tomen medidas. E reclámanos, esta é a última xa, reclámanos, falando de baches e de buratos, un asfaltadiño, un parchado para a Rúa Murcia, que é unha zona de guerra. Sí. Mira, cas palomas, había que pedir a xente que non lle dé comer as palomas, porque hai bastante xente que se están a comer e está prohibido e é unha pena. Sí, hai unha ordenanza que o tanto prohíbe. gatos como palomas, hai bastante queixas deso. Sí, pero ostra, o Cristo que se está armando, cuidado, que eso reproducese... Bueno, pois moitas gracias, rematamos o pleno. Manolo, ou Gracias. multar.